Moi boa tarde, de novo a todos e a todas. Benvidos a esta sesión de tarde. Aproveitamos para saudar e dar a benvida a este salón de plenos ao Comité de Empresa da Ibérica que nos acompaña dende a tribuna de invitados e xan benvidos a este pleno. Pasamos á segunda moción da Marea Atlántica sobre dereito á vivenda. Adiante, señor Varela. Grazas, eu tamén vou a empezar a miña intervención saudando aos traballadores de Alcoa e dicíndolles que nos terán ao seu lado como sempre. Efectivamente, defendo esta moción sobre o dereito á vivenda, unha moción que presumiblemente, que é obxecto dunha emenda por parte do PSOE que presumiblemente será aprobada cos votos do Partido Popular. Entón, vou adiantarme a esa posible aprobación na miña exposición. Non vou entrar moito na cuestión do contexto, falouse moito durante o día de hoxe das repercusións que está tendo a crise sanitaria en multitude de eidos. O da vivenda é un claro, onde está afectando de maneira drástica e negativa, e por iso consideramos importante traer hoxe unha moción con unha batería de medidas en 3 planos, no ámbito municipal, no ámbito autonómico e no ámbito do Estado, de maneira que, barréramos unha serie de iniciativas e de accións que puidesen axudar a paliar os efectos que a cuestión ou a falta de dereito á vivenda está tendo na cidadanía. É curioso, e o que estamos vendo ao fío da emenda presentada polo Partido Socialista, é que, de alguma maneira, se mutila a moción que presentamos, é que os cambios propostos polo Partido Socialista non melloran, ao contrario, son ausencias que vemos na moción e que non melloran, todo o contrario, están eliminando cuestións que entendemos que son útiles e relevantes para a cidadanía. Por outro lado, tamén, curioso que aquilo que modifiquen é na parte municipal, das competencias municipais, porque a moción do Partido Socialista mantén íntegramente as demandas, tanto a autonomía como ao Goberno do Estado, pero, sin embargo, elimina toda unha serie de cuestións no ámbito das súas competencias, as municipais. Vou a citar as que nos parecen máis importantes. En primeiro lugar, a condonación do pago dos alugueiros sociais, que nos parecía unha medida na man do Goberno municipal que non decidiu implementar e que podía ter axudado, aínda que temos un parque de vivenda exiguo, pois podía ter axudado ás familias que teñen vulnerabilidade económica e que o disfrutan. Por outro lado, todo o que ten que ver co senfogarismo, que sigue sendo un problema máis acuciante se cabe despois e que veremos agora o repunte, imagino, despois da crise sanitaria, e eran esos convenios que propoñíamos reforzar, por un lado, o convenio de Housing First e asinar un novo con Provivenda. Eso tampouco figura na emenda presentada polo Partido Socialista. E, por último, un compromiso explícito, non só unha mención, de maneira urxente coa implementación da bolsa de alugueiro, que é un dos acordos que firmamos co Partido Socialista para a investidura da alcaldesa. De esa cuestión, e antes debatía co concelleiro de Urbanismo, do incumplimento dos acordos, sobre todo en materia de vivenda, é algo que nos preocupa. E xa remato con unha reflexión rápida que non quería deixar pasar nesta cuestión. Efectivamente, o que estamos vendo, se finalmente se aproba esta emenda, como pode parecer, é que a nosa posición con respecto á vivenda difire absolutamente, por un lado, do Partido Socialista, pero especialmente do Partido Popular, e eu creo que é de xustiza que cite a polémica que houve no pasado mandato cos pisos, cos famosos pisitos que citaba o Partido Popular, e que demostran como a nosa maneira de entender as políticas de vivenda son absolutamente distintas ás súas, e como eles fixeron de esa cuestión un estandarte para facer oposición absolutamente rastrera á Marea Atlántica. E a xustiza os colocou no seu lugar, señora Gallego, sí. E precisamente, se xa remato, eu creo que esa mesma dinámica que foi a que sucedeu co asunto do cárcere debería de facelles caer a cara de vergoña e debería de obligalos a pedir disculpas á señora Claudia Delso, cando menos. Grazas, señor Varela. Turno para a señora Martínez.
Moitas grazas, señora alcaldesa. No mes de marzo presentaron vostedes unha moción moi semellante a esta e como daquela hai puntos nos que non coincidimos. Por exemplo, no punto 10, referente ás políticas fiscais sobre as vivendas vacías, propoñen penalizar os propietarios da vivenda vacía creando un novo imposto. Non está demostrado que sobrecargar en impostos aos propietarios soluciona o problema. No punto 15 propoñen que interveña o Estado regulando os prezos cando se sabe que polo que sucede noutras cidades europeas onde estas medidas non deron resultados, o problema sigue estancado. O Banco de España analizou as distintas medidas internacionais de intervención pública en alquiler de vivendas en cidades como París e Berlín que controlan e limitan os prezos e este órgano concluíu en xaneiro que pese a efectividade lograda a curto plazo non solventan os problemas do mercado a longo prazo e terminan reducindo a oferta e aumentando os prezos. O prezo medio de alquiler en España subiu en 2019 un 4,8%, un porcentaxe moi inferior á media das cidades europeas. Por iso, as medidas que se poidan tomar para facilitar o acceso á vivenda teñen que ser cautelosas, non vayamos a xerar o efecto contrario e buscando facelo ben se incrementen. Volvendo aos precios, hasta fai pouco máis dunha década, moitas veces, cando se quería subir o prezo dun produto de alimentación, como o azúcar ou arroz, por exemplo, as grandes compañías alimenticias paraban o produto nos países de orixe, non salían dos portos. Aquí nos decían que a colleita fora mala, que o clima dañara a colleita, e que por iso había escasez nos países produtores e que non había produto. A realidade era que se paraban as saídas ata que aquí casi non quedaba o produto e o precio, lóxicamente, subía. Que sucedía? Unha vez instalado o novo prezo máis caro, abríase a saída dos países produtores e volvíamos a ter o produto. Abastecíase de novo o mercado, pero ao novo precio. O cal xa quedaba implantado e o asumíamos. Aínda que falamos de produtos totalmente diferentes, é un exemplo de que se freamos a saída ao mercado de vivenda vacía por culpa de regular os prezos e gravala con impostos e se posteriormente rectificamos o regreso desa vivenda ao mercado, o fará a un precio moito máis caro e probablemente necesitada de rehabilitación. Sin querer, teremos xerado o efecto contrario e alguén sairá gañando moito e non serán precisamente nin os cidadáns nin o Estado. Apostemos por a nova vivenda pública para aplicar prezos asequibles a colectivos con dificultades de acceso á vivenda cunha oferta pública de alquiler residencial que resulte positiva e resolva a falta de oferta de inmobles dispoñibles no mercado ante o incremento da demanda. E isto sí conseguirá que a vivenda privada baixe e estabilice os prezos ao ter que competir cos prezos da pública se quixera estar no mercado paralelamente. Hai medidas que sí están dando resultados. Por exemplo, en Cataluña, a Autonomía comprou 3.000 vivendas vacías a fondos de inversión a un prezo moi baixo. Esa vantaxe da Administración a hora de adquirir un activo remontase a 2015, cando a Generalitat aprobou un decreto de medidas extraordinarias e urxentes para a mobilización das vivendas provintes da execución hipotecaria que inclúe o dereito de tanteo e retracto a favor da Generalitat e os entes locais como o Concello de Barcelona. Tampouco estamos de acordo co punto número 11. Non me dá tempo a máis, así que vou deixar aquí. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Turno para o Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, desde o BNG, en primeiro lugar, anunciar que votaremos a moción tal e como viña redactada pola parte propoñente. Eu quixera facer unha reflexión primeiro e poñerlle un exemplo ás compañeiras e os compañeiros da corporación. Eu non sei se coñecen o caso do Estado de California, que resulta que aprobou non hai moito pois unha regulación do prezo do aluguer, é dicir, marcou os prezos do aluguer máximos que podía haber no Estado de California. Non é que Estados Unidos sexa o meu paradigma, nin moito menos, nin ideolóxico, nin mental, pero o certo é que hai outros países nos que, pois sí que se están tomando medidas a respecto da regulación do prezo do aluguer. California, por certo, que é o estado máis rico de todos os Estados Unidos, pero no que hai maior desigualdade, non? E aquí, que presuntamente vivimos no país máis descentralizado do mundo, esa mentira repetida tantas veces que é unha auténtica falsedade, resulta que aquí non se toman medidas e resulta que, efectivamente, eu sí quixera remarcar
que a Xunta de Galiza ten un expediente absolutamente en branco na Coruña en materia de vivenda pública e xa non digamos en decisións tan importantes como a regulación do prezo do aluguer, non? A Xunta de Galiza, que as últimas vivendas que proxectou e executou foron en 2009 ao lado da estación de autobuses, as últimas vivendas públicas, agora falarán seguramente das maravillas en materia de vivenda pública executadas polo goberno do señor Feijóo por parte do Grupo Municipal do Partido Popular, pero o certo é que iso non é así. Como tampouco foi unha maravilla, tampouco foi unha maravilla o goberno da Marea Atlántica en materia de dereito á vivenda. Eu creo que esta moción tamén, aínda que evidentemente a imos apoiar porque creemos no dereito á vivenda e creemos que desde os concellos se poden facer cousas para garantir este dereito, ou polo menos complementar accións de outras administracións, creo que o goberno anterior non foi o suficientemente ambicioso. Creo que, ademais, hai cuestións aquí que os reflicten perfectamente nos acordos, cuestións que quedaron pendentes e non por culpa de ninguén alleo ao propio goberno municipal, sino porque o goberno municipal non foi capaz de leválas adiante, non? Falo da cuestión de Pontejos, falo da cuestión do edificio do ofimático que se prometeron unha e outra vez durante o mandato anterior, non? Igual que o de converter a empresa municipal de vivenda nunha verdadeira empresa municipal de vivenda e non nun caixón desastre de xestión de concesións de aparcadoiros públicos e do Servizo de Bicicoruña, non? Cando se encargou única e exclusivamente unha enquisa para coñecer o estado da vivenda na cidade que, como sabemos os membros do Consello de Administración de Musa, aínda está aí medio pendente, non? Polo tanto, nos creemos que hai moito que facer desde o Concello, hai moito que facer desde a Xunta de Galiza e por iso imos apoiar esta moción, nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Polo Grupo Popular, señor Deus. Grazas. Todos estaremos de acordo en que garantir que todas as persoas poidan acceder a unha vivenda digna e adecuada constitúe un dereito que debe guiar aos poderes públicos. Así se consagra no artículo 47 da nosa Constitución, que algúns xuramos e prometemos respetar, en numerosa legislación internacional, como a Declaración Universal dos Dereitos Humanos de 1948 ou unha Carta Europea. Ata aquí, señor Varela, creo que podemos compartir estes principios. Efectivamente, a crise sanitaria originada pola COVID-19 puxo de manifesto tamén a necesidade dunha resposta inmediata das administracións en moitos frentes, en materia de vivenda tamén. Agora ben, señor Varela, unha cousa é facer e outra exixir aos demais o que un non fixo. Vostedes foron goberno no mandato anterior e tiveron a oportunidade de achegar algo neste campo e se repasamos o seu historial, atopámonos cun balance desolador. Fíjese se somos diferentes. Se falamos de asentamentos ou realoxamentos, vostedes reacolleron a 21 familias, a 20 familias chabolistas, con un gasto de 1 billón de euros e 140.000 euros en convenios para privatizar o servicio. O PP fixo 21 realoxos solamente cos funcionarios municipais. Alugueres sociais, Marea firmou 14 contratos en 4 anos, no mandato do PP 84. Construción e adquisición de vivendas. Prometeron construir 2 edificios con máis de 100 vivendas e non fixeron ningún. E da compra de vivendas, que imos decir, das 6 que compraron, 5 foron anuladas. No ofimático, tardaron 3 anos en acabar unha parte da urbanización e tivo que ser a Xunta quen rescatase os cooperativistas. En vivenda nova, os números canta. A Marea construiu no seu mandato menos de 100, cando no mandato do PP, en plena crise, se construíron 749 novas vivendas. O dereito a vivenda hai que saber xestionalo. Piden vostedes na súa moción fomentar a rehabilitación para favorecer a regeneración urbana, pero es que os números en rehabilitación tampouco son mellores. Dos 4,3 millóns orzados, quedaron sin executar o 62%. En zonas ARIS, sin executar o 96% dos fondos. En zonas non ARIS, o 40%. En accesibilidade para ascensores, o 47% dos fondos quedaron sen asignar. En contraposición a estes números, se temos unha administración que xestiona, a Xunta de Galicia. Que fixo a Xunta en materia de vivenda? Pois vouño recordar.
Ofimático. A Xunta é a única administración que está a construir vivendas sociais na cidade. Parque de vivendas. Ten 3.100 vivendas por toda Galicia e para aluguer social e invertiu 3 millóns do superávit de 2018 en vivenda. Bono aluguer social. Axudas a familias con problemas económicos. Baixada de impostos en compra de vivenda usada para residencia habitual. En Galicia duplicáronse as axudas para acceso a vivenda, en especial para familias con dificultades, 15,5 millóns en 2019. Con motivo desta situación de excepcionalidade pola crise sanitaria, a Xunta tamén tomou medidas que teñen como obxectivos prioritarios o fomento da rehabilitación e o aluguer de vivendas. Prolongará ata finales deste ano unha axuda extraordinaria aos beneficiarios de bono aluguer para que non paguen neste ano esa renda desas vivendas. Destinará 8 millóns de euros en axudas a aluguer destinadas a persoas en situación de vulnerabilidade, con ata 500 euros ao mes. Impulsará esa construción de vivendas en aluguer, Plan Rexurbe, a pescadería, que xa ten asignado 1 millón de euros. Programas de vivendas baleiras, a los que vostede non quixeron acollerse. Tamén a Xunta ofreceu colaboración ao Estado para acordar programas e medidas en materia de vivenda cuxa cuestión recaerá nos gobernos autonómicos. E tamén trasladou ao Goberno Central a necesidade de deseñar o plan de vivenda plurianual, flexibilizando a xestión sin rebaixas das aportacións do Estado. E, por certo, señora Beira, creo que en California o que está regulado é que o precio da vivenda non suba máis dun 5% anual, non o prezo da vivenda. Creo recordar que é así por si podemos miralo e comprobalo. Vale? Anunciamos o noso voto a favor da emenda que ten presentada o Partido Socialista. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Deus. Polo Grupo Socialista, señor Díaz Villoslada. Sí, grazas. Saudar antes de nada aos traballadores de Alba Ibérica. Efectivamente, a cuestión da vivenda é non porque observáramos nesta crise sanitaria. A problemática da vivenda xa ven de longo, os precios da vivenda e dunha forma moi nomeada que non se especifica de maneira expresa nesta moción, o que máis nos preocupa é o acceso á vivenda dos menores de 35 anos. E, efectivamente, por moito dereito constitucional que estea consagrado, se non é efectivo, pois é un dereito baleiro de contido, polo tanto, de efectividade social, porque a política de vivenda é unha dos eixes principais da cohesión social que necesita unha sociedade pois equilibrada e xusta. En este sentido, nos presentamos desde o Grupo Municipal Socialista unha emenda por unha razón ben sinxela. Primeiro, en esa emenda nos acollemos e aceptamos as formulacións e o que se insta tanto a Xunta de Galicia como ao Goberno de Estado porque dúas cuestións principais. Un dos grandes fracasos, señor Deus, da Xunta de Galicia en todos estes anos é a política de vivenda. Non hai política de vivenda, é dicir, os 40 eternos pisos do ofimático están aí, mandato tras mandato do Goberno autonómico. E o Estado sí que ten que acometer políticas regulatorias que traten de estabilizar os precios das vivendas. Por iso nós, eses dous apartados, os aceptábamos sin ningún tipo de inconveniente. No resto dos puntos que vostedes propoñen esa moción, hai unha serie deles que mantemos na nosa emenda e outros que excluímos por unhas razóns claras que vou comentar. En primeiro lugar, porque nos, dentro das medidas que adoptou o Ministerio de Sanidade, sí que puxemos en marcha esa posible moratoria dos alugamentos das vivendas municipais, pero hai que decir que nos prazos que concediu o decreto de lei únicamente 2 persoas do Parque Municipal de Vivendas, desas cerca de 400, presentaron esa solicitude de moratoria. En todo caso, imos facer unha nova convocatoria, porque en aquel momento estaban os registros pechados, os sistemas de atención ao cidadán, e por si acaso, por prudencia, imos reabrir ese prazo. Polo que respecta aos procesos de traballo con Housing First, etc., os equipos sociais, efectivamente, non están absolutamente convencidos de que os custes de investimento en relación cos resultados e, ademais, os procesos de intervención desta sistemática de traballo son os máis eficaces para levar adiante os traballos destas características. Sin embargo, os procesos para continuar ou intensificar os sistemas de reasentamento de núcleos chabolistas sí que os temos que impulsar. Porque outra das cuestións que lle quería comentar é que, e está nos acordos, esa bolsa de alugueiro, primeiro social e despois
para estes reasentamentos e despois de alugueiro social con carácter xeral, sí que se están a traballar dentro dos acordos que tomamos no Consello de Administración de Musa, con certo retraso por estes meses da pandemia, pero que próximamente haberá resultados no Consello de Administración. En todo caso, insisto, resolta esa convocatoria, seguiríamos traballando co novo regulamento para facer efectiva esa encomenda de xestión. Non podemos aceptar a convocatoria tal cual está escrita de que os 2,4 millóns os convoquemos xa en materia de rehabilitación porque remato, a realidade é que eses 2,4 millóns de euros están comprometidos por todo o déficit que hai de xestión das axudas dos anos 17 e 18. Nós temos que suplementar o crédito deste ano 2020 para facer, conforme a nova ordenanza reguladora de rehabilitación, esta convocatoria. Pero, en definitiva, o que creo que é importante apuntar é que a intervención no mercado da vivenda ven polo lado da demanda, pero tamén polo lado da oferta. Nós temos que xestionar solo suficiente para que exista vivenda de protección oficial. E o solo que estamos mobilizando durante este mandato fará posible que se mobilicen en torno entre 1.500 e 1.710 vivendas de protección oficial. Por outra parte, e remato, señora presidenta, a vivenda libre, co número de licencias que está concedidos, tamén está mobilizando 650 vivendas. Quero dicir que no mercado de vivenda hai que intervir desde determinadas palancas polo lado da demanda, pero tamén polo lado da oferta no que vostedes non foron quen de intervir. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Entendín que o propoñente non acepta a emenda. Vaise votar en primeiro lugar, polo tanto, a emenda de sustitución presentada polo Grupo Municipal Socialista. Votos a favor? Moi ben, moitas grazas. Votos en contra? Moitas grazas. Prospera a emenda e queda aprobado así. Pasamos xa á terceira das mocións presentadas pola Marea Atlántica relativa a Aluibérica. Señor Lema, sí, adiante. Boa tarde, alcaldesa. Un saúdo a xente do Comité de Empresa de Aluibérica, ou antiga Alcoa, que está aquí presente con nós. Darlles os parabéns pola súa loita incansable que, cando menos, eu creo que está obrigando a quen corresponde a que se movilice e a que trate de cumprir parte dos compromisos que no seu momento asumiu con este comité. Ben, antes de comezar a defensa desta moción propiamente dita, quería facer referencia a unha das cuestións, permítame a licencia, a unha das cuestións que apareceron esta mañá no pleno. Citouse moitas veces este pleno o primeiro Neruda, o Neruda romántico amoroso. Hai un segundo Neruda non tan consensual, un segundo Neruda, o de canto general, o de alturas de Machu Picchu, enteiramente antiimperialista e antirracista. Entón, estes días que estamos adviscando o que acontece en Estados Unidos, co asasinato de George Floyd e demais, penso que este outro Neruda, non tan consensual, non tan para todo o mundo, está ben evocalo tamén agora. Ben, falemos agora discúlpeme este pequeno circunloquio, falemos agora do que realmente nos ocupa e é importante, que é a situación de Aluibérica, que, como vostedes saben, nos últimos días está engadindo unha capa máis de inquedanza ao seu futuro, non relacionado coa planta coruñesa, senón que agora a planta de San Cibrao, de Lugo, da Mariña Lucense, tamén está padecendo unha situación semellante, unha situación de abandono da súa actividade ou de ameaza ao seu futuro, porque, basicamente, os sucesivos gobernos non tomaron as decisións correctas para proteger a industria neste país e no conxunto do Estado. As cousas que pasan agora no presente teñen raíces históricas que tal vez, porque non son moi afastadas, merecen a pena ser recordadas. A industria non florece porque sí, espontáneamente, senón que precisa que os gobernos e os estados tomen medidas que faciliten a súa creación e, sobre todo, tamén que faciliten a súa continuidade. Alcoa é a antigua Inespal, empresa pública que se vende no ano 95 por 410 millóns de dólares a Alcoa, un prezo de tasación que nun informe do ano 2000 o Tribunal de Contas consideraba inferior ao seu prezo real. No ano 1998, 3 anos despois, desregulábase o sector enerxético,
de tal maneira que esas empresas que non son únicamente as que nos referimos de aluminio, senón outras tamén que precisan de unha forte provisión de enerxía, todas elas se viron nun horizonte de incerteza e, ademais, con un diferencial competitivo negativo respecto da súa competencia en países da nosa contorna. É dicir, en 3 anos, en primeiro lugar, privatizouse unha empresa pública rendible e, en segundo lugar, veuse a desregular un sector enerxético primordial para o mantemento e a creación de industrias neste país. Ben é certo que non existen portas giratorias do sector político para o sector das empresas industriais productivas. Si existen, sin embargo, portas giratorias ben recentes, algunhas delas, do estamento político cara ao estamento enerxético. Tal vez eso explica por que estamos sempre falando do mismo, por que nunca estamos falando neste país de que teñamos problemas con situacións de inseguridade do sector enerxético, pero sí sempre daquelas outras industrias dependentes do sector enerxético. Esta é a situación as raíces profundas da situación que padecemos hoxe, dunha desindustrialización masiva, pero tamén hai responsabilidades e responsables máis recentes. Tanto o Goberno do Estado, vou rematando, como a Xunta de Galicia, suscribiron no seu momento un acordo con representantes da empresa para tutelar e responsabilizarse da continuidade da empresa. Iso non é o que está sucedendo agora mesmo. E iso é precisamente o que recollemos na parte resolutiva desta moción. Dicir tamén que aceptamos unha emenda que se propón desde o Partido Popular que nos parece que tamén lle engade valor a esta moción. Entón, resolvemos o seguinte. O Pleno da Coruña expresa a súa solidaridade e apoio aos traballadores da Ibérica ante a situación de incerteza que están padecendo nestes momentos. Igualmente, traslada a súa solidaridade aos traballadores da planta de produción de aluminio de San Cibrao. Segundo lugar, demanda ao Goberno do Estado e a Xunta de Galicia que investín a venda de Ibérica ao Grupo Riesgo. E, por último, demanda ao Goberno que garanta a continuidade da actividade industrial e do emprego na antigua Alcoa Coruña e na planta de Alcoa San Cibrao. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Lema. Ten a palabra a señora Martínez. Moitas grazas, señora alcaldesa, e un saúdo para os traballadores de Alu Ibérica que nos acompañan esta tarde. Alu Ibérica é o proceso da súa venda ao Grupo Industrial Riesgo debe esclarecerse porque, como dixemos no último pleno, a función de supervisión e control que debía ser desenvolta polo Ministerio de Industria foi moi deficiente. Unha decisión do Ministerio a cal lle responsabiliza do cumprimento do pacto para a venda. Lembramos tamén que o Grupo Riesgo se presentou ao proceso de venda inicialmente e foi descartado case desde o primeiro momento e non é crible que esta venda se produza sen o coñecemento do Ministerio. Por outra banda, onte mesmo a Dirección de Alu Ibérica acusou a Alcoa de incumprir o acordo asinado con Parter Capital para a adquisición das plantas da Coruña e Avilés, porque a multinacional estadounidense non fixo os pagos acordados desde aí fai máis dun mes. Mentres, o Grupo Industrial Riesgo di que esperou ata o último momento para que a Alcoa cumprise os acordos, pero que, ao non obter resposta dos xestores anteriores, procedeu ao pago por segunda vez das nóminas de todos os traballadores. Se este grupo xa se atopa en contacto coas autoridades competentes para presentar un plan industrial, como aseguran nun comunicado, e que ademais están a animar aos traballadores de ambas as plantas para sumarse a comisións industriais que darán comezo nos próximos días, din, para as actividades que se van a desenvolver nas fábricas, pero non é o que están vivindo os traballadores aquí. Apoiamos, pois, exixir que o Ministerio que o supervise e informe ao Comité de Empresa e dé a confianza aos traballadores que non volva a suceder o mesmo que co pacto de venda. O grupo di tamén que vai empezar a reconversión da actividade dentro das plantas, empezando por procesos básicos para alcanzar obxectivos a longo prazo marcados pola compañía. Son moitos anuncios, sen ningunha base firme que o faga crible. A nova directiva asegura que segue no terreo traballando e investindo en melloras e que o pasado mércores 27 de maio técnicos e responsables da fábrica de Alu Ibérica Coruña desprazáronse ata Bilbao para visitar a fábrica de Intersec e valorar a compra dun deslacador e un forno Vortex. Outro anuncio de Alu Ibérica foi o que chaman potenciación dun comité de expertos formado por directivos internacionais que xa traballan no desenvolvemento dun plan de reconstrucción para as fábricas coa intención de presentalo ás autoridades nacionais, asturianas e galegas.
Todos estes anuncios deben ser confirmados polo Ministerio e pola Xunta, que ten en Galicia as competencias en materia industrial e de emprego, coa supervisión e ofrecendo garantías aos traballadores e desde o Ministerio mediante a Mesa Técnica de Industria, anunciada precisamente onte para o día 9, grazas ao Comité e aos traballadores. Por suposto, votamos a favor desta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas. Sumámonos ao saúdo a representación dos traballadores da Ibérica presentes neste pleno e é a segunda vez en menos dun mes que este pleno debate sobre esta cuestión. Sen ir máis lonxe, o pasado 14 de maio, o pleno aprobou unha moción do BNG na que se acordou demandar que se investigue a venda de Ibérica e non se avale ninguna operación que non asegure a continuidade da actividade industrial e o mantemento de emprego, que se estuden cantas alternativas sexan necesarias para asegurar a pervivencia dun sector industrial estratégico, incluída a súa incorporación ao sector público, e que se inste o Goberno do Estado a articular unha solución definitiva para a industria electrointensiva. Por tanto, votaremos tamén a favor, porque, ademais, dende aquel debate, non só non esvaeceron as incertezas sobre o futuro da fábrica, senón que o despido colectivo de máis de 500 traballadores en San Cibrao e fora de Galiza, o peche das plantas de Nissan en Cataluña non fan senón engadir máis preocupación. Frente ao tópico de que o capital non ten patria, vemos agora como as empresas multinacionais se esforzan en manter os seus centros na metrópole a costa de replegarse nos seus enclaves periféricos. Como ben se dixo na exposición de motivos, estamos aínda pagando os pratos rotos do andarismo. Primeiro, por mor da súa febre privatizadora, a factoría da Coruña pertencía a Inespal, unha empresa pública que daba importantes beneficios e que pouco menos que foi regalada a Alcoa polo goberno Aznar. Segundo, pola mal chamada liberalización do sector eléctrico, que está na orixe da suba desorbitada do prezo da electricidade, e pagamos os pratos rotos do andarismo por apostar por un patrón de crecemento que desprezou o sector industrial. Cando os países cun sector secundario potente xeran máis emprego en cantidade e en calidade e son máis resistentes ás crises. E os gobernos posteriores tamén son responsáveis por non ter emendado aquelas políticas económicas, incluída a Xunta de Galiza, que parece que esquece que ten competencias exclusivas en política industrial. O Goberno Central e a Xunta de Galiza tutelaron e deron o visto bo a venda a Parter Capital. Por iso teñen a obriga de investigar a revenda e asegurar a continuidade da actividade industrial e o mantemento de emprego. E, inda que a moción non o propoña, os traballadores reclaman a intervención da factoría e a súa posible incorporación ao sector público. E o BNG comparte esa demanda. Como xa dixemos no debate da nosa moción, o goberno italiano e o goberno sardo crearon unha empresa mixta de capital público e privado para reflotar unha fábrica de aluminio de Cerdeña semellante á da Coruña. Francia tamén interveu os esteleiros STX France para asegurar a súa continuidade. Como están intervindo empresas emblemáticas, moitos estados europeos, para evitar que a crise provocada polo coronavirus provoque a quebra de empresas que consideran estratégicas. Non é de recibo que haxe empresas que durante anos se beneficiaron das axudas públicas e agora pretendan emular a primeira película de Woody Allen, Toma el dinero y corre. E iso só se consigue sustituindo as axudas públicas por unha toma de participaciones ás empresas que as ancore no territorio. Mais, en calquer caso, compartimos os contidos desta moción e o BNG votará, por tanto, a favor. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Polo Grupo Popular, señora Peñalosa. Buenas tardes a todos los presentes, a los que nos siguen a través de streaming y al Comité de Empresa de Ibérica. Señor Lema, ¿usted cree que las 5.000 familias de las electrointensivas gallegas que pueden perder su fuente de ingresos en las próximas semanas les llega con que usted aparezca en sus concentraciones como antes iban sus compañeros Yolanda Díaz y Pablo Iglesias, que ahora se olvidan de ellos? ¿Usted de verdad cree que entienden que usted y el BNG apoyen a un presidente del Gobierno que va a enterrar sus puestos de trabajo que dependen única y exclusivamente de una decisión política que otros países de nuestro entorno ya han tomado? Usted dice que defienden a los trabajadores. ¿Y cómo los defienden?
sentándose en un Consejo de Ministros en el que su compañera Yolanda Díaz lleva sentada 6 meses sin hacer nada? A los trabajadores de Alcoa y de Alu Ibérica lo que les gustaría, y por eso apoyan las alegaciones consensuadas entre Xunta, Principado de Asturias y Comunidad Cántabra, es tener un estatuto que baje el precio del megavatio por debajo de los 40 euros. De ahí nuestra enmienda. Proponemos que esa financiación sea conseguida a través de los fondos de reconstrucción para sectores estratégicos que la Unión Europea ha destinado después de esta terrible pandemia. Si hay una cosa que la COVID nos ha enseñado es que no podemos depender de terceros países exclusivamente, que la industria nacional debe ser potenciada y entre estos sectores está el aluminio. Yolanda Díaz, actual ministra de Trabajo, decía, abro comillas, para que a cidadanía teña un poquiño de rigor, a competencia sobre a lei do sector eléctrico é estatal. E continuaba diciendo, para baixar o precio da enerxía industrial, como fai Francia, como fai Alemania, como fan todos os países do mundo, hai que decirlle ás eléctricas que xa non mandan neste país. Ahora, la reciente incorporación del señor Gallego de la mano de Podemos en el Consejo de Nagas le va a costar un poco más, porque eso es puerta giratoria o no lo es. Vuelvo a las comillas. Por eso, na pasada campaña electoral, veu a Coruña Pedro Sánchez a decir que prometía un estatuto electrointensivo, pero agora que xa non podéis decir o mesmo, les decía al PSOE, levades 17 meses e non hai estatuto, porque, sinceramente, porque hai que decirlle aos que mandan que hai que meterlle man. É unha vergoña que deixemos caer e poner en peligro Cervo por non ter un precio da enerxía xusto. Estas palabras las decía cuando le gustaba lucir la camiseta naranja de las electrointensivas. Ahora, unos meses después, ¿dónde está esa camiseta? ¿Dónde está su rigor? ¿Dónde están sus principios? Intentar engañar, hablando de problemas estructurales desde los tiempos del Gobierno del PP en las electrointensivas, como ha hecho la ministra Maroto esta semana en el Senado a una pregunta del senador lucense del Partido Popular, José Manuel Barreiro, es querer desviar la atención. Hablamos de una industria cuyos costes energéticos suponen más del 40% de su precio. Pero eso es común en la fabricación del aluminio. Lo que es un problema es el precio de esa energía, cuando en el resto de los países europeos está bonificada para este tipo de industrias. También hablar de las competencias de la Xunta es no tener rigor, porque ¿está transferida la competencia en el mercado energético? Creo que no. El Partido Popular no ha cambiado su discurso y el presidente Feijóo lleva años con el mismo mensaje. No al cierre de la industria electrointensiva gallega. Y Gonzalo Caballero, que dice que el Estado ya ha invertido suficiente en Alcoa. Será mejor que siga de perfil como lo suele hacer. Por supuesto que apoyamos a la industria gallega y votaremos a favor de la moción. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Peñalosa. Pecha o debate, señor Lajetuñas, polo Grupo Socialista. Grazas, señora alcaldesa. Boa tarde. Saudar a representación dos traballadores de Alcoa. Para nós, a defensa do emprego ten que ser, sen dúbida ninguna, unha prioridade que non debe de ser só para este goberno municipal, debería de serlo para calquera goberno. E máis se cadra en momentos de incertidume como os que estamos a vivir. Non hai aínda unha cura para a enfermidade causada polo coronavirus, pero si hai unha para frenar os efectos secundarios, manter a actividade económica. A actividade económica gravemente ameazada neste caso e para o cal se require de unidade e, desde logo, de ter claro que non importa a cor política a quen haxa que petarlle na mesa, o que importa é defender os intereses desta cidade. Era importante antes e o é máis agora, cando se estreitan as alternativas nun mundo marcado por unha incipiente crise que entre todos debemos frear canto antes. Para o goberno que preside a nosa alcaldesa sempre foi un obxectivo fundamental a loita polo mantemento do emprego e o impulso á millora do mercado laboral nesta cidade. A conservación do sector industrial é se cadra máis relevante. De novo, basta con observar o acontecido nos últimos meses
diría incluso que nas últimas semanas e nos últimos días, para ver o que está acontecendo cunha industria debilitada e que penso que dá mostras da realidade que imos a vivir nos vindeiros meses. Non vale de nada practicar o infantilismo político. Creo que sería bo que todos os responsables políticos empezaran a contar o que vamos a ter que afrontar. Sería moito mellor para todos e non vivir en Alicia en el País de las Maravillas. O noso respaldo ás demandas dos traballadores de Aluibérica da antigua Alcoa é claro e irrenunciable. Sempre nos atoparán ao seu lado para demandar vías que permitan seguir coa actividade industrial, unha actividade que xera emprego de calidade polo cal debemos loitar e que, ademais, supón, en términos económicos para a cidade, elementos que, desde logo, son singulares. Polo ben de moitas familias que dependen directamente desos postos de traballo, pero tamén por unha visión estructural, se non queremos acabar sendo só exclusivamente servidores do turismo e vivir dun monocultivo que, como calquera monocultivo, é malo. É moi importante o sector servicios, pero se se debilita o sector industrial o pouco que temos, pasarémolo mal. Quero reivindicar hoxe aquí a nosa alcaldesa. A nosa alcaldesa Inés Rei, que nunca dubidou no seu apoio aos traballadores, que nunca dubidou tampouco en demandar actuacións e compromisos aos distintos gobernos, foran da cor que foran, porque iso é o que preside a acción deste goberno, defender os intereses da Coruña. Onte mesmo, aquí, neste Palacio Municipal, a nosa alcaldesa fixo as xestións, todas as que puido, co Ministerio de Industria. Tuveron froito, unhas teñen froito, outras ás veces non se consiguen, pero que non debe de quedar nunca ningunha dúbida é de que todos temos que traballar nunha mesma dirección. Formalmente, consigueuse que se convocara a mesa técnica. Imos, e remato, señora alcaldesa, imos a estar, como non pode ser de outro xeito, pegados á reivindicación do mantemento da actividade industrial. En esa tarefa non debemos de estar sós. Debe de estar a Xunta de Galicia, goberne quen goberne, e debe de estar o Estado. Tamén aqueles que se manifestaban. Tamén os que se manifestaban deben de coñecer o que é pasar de predicar a dar trigo, porque sería importante que a coherencia política tamén se manifestara agora. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Entendín, señor Lema, que aceptaba a emenda do Partido Popular, polo tanto, pasamos xa á votación da moción coa emenda incorporada. Votos a favor da mesma? Moi ben, moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Moitas grazas ao Comité de Empresa por acompañarnos esta tarde. Seguinte moción do Partido Popular sobre hostalería e comercio. Señora Cendán, adiante. Sí, grazas, señora alcaldesa. Comezarei polo final. O Concello da Coruña apoia por unanimidade a creación dunha mesa de hostelería e a convocatoria da mesa do comercio. E apostillamos. E o fai garantindo a presenza de todos os grupos municipais nas dúas mesas, do mesmo xeito que o fai na mesa de mobilidade, porque se nesa mesa é posible, non se entendería que nesta non, non? A Coruña é unha cidade que ten unha forte dependencia o seu comercio e a súa hostelería. O comercio danos vida, ofrécenos produtos de calidade, de proximidade e un trato amable e personalizado. Así somos os coruñeses, gústanos o bonito, o local, o coruñés. Pero sen oxíxeno non hai vida, e aí é onde entra a hostelería. O ambiente coruñés de día, de tarde, de noite e incluso de madrugada. Temos fama de vivir ben, de ter as nosas costumes e as nosas rutas. Gústanos a Coruña, pero tamén o Coruño. Que quero dicir con isto? Que a nosa historia é a das grandes xestas, pero tamén a que escribimos diariamente nas nosas tendas, nas nosas rúas e nos nosos bares. Somos moito máis que unha cidade de servizos, pero sen comercio e hostelería sería imposible describir a Coruña. Moito nos deron, moito nos dan, e tivo que aparecer unha gran crise para sermos conscientes. É momento de devolvérselo todo. Compre ser áxiles, todos precisan recibir atención e ser escoitados. Como veciños, temos a obriga moral de facelo, mais como representantes da cidadanía, temos a obriga formal de pôr en riba da mesa cantas propostas sexan necesarias para que así sexa.
A hostelería precisa dun punto de encontro coa Administración no que establecer rede de cooperación que dé as solucións ás súas problemáticas, as comúns e as particulares, e que redunden conxuntamente na mellora da economía herculina. O mesmo pedimos para o comercio. Se ben creada hai un par de anos, esta mesa non resulta moi operativa e dá conta deste feito o número celebrado de reunións nos 3 últimos anos. 3, é dicir, unha por ano. Cuestión que, por certo, non solicitamos por primeira vez a este Goberno. Demos exemplo e asumamos estes compromisos. Xa temos un documento económico moi potente como folla de ruta. Deixemos que eles, o sector, nos acompañen nesa labor de control e análise sobre o que sí e o que non funciona. Despois de todo, son eles os que mellor coñecen os seus propios negocios. O de contrapoñer o termo oportunidade ao de crise neste momento non é o máis convinte. Dame a sensación de que facelo é carecer de sensibilidade e creo que todos temos unha mochila cargada de responsabilidade cos que nos deixaron e cos que seguen con nós. É por iso que vou rematar cunha frase de alguén que lle gustaba reflexionar sobre crises e oportunidades, pero tamén sobre erros e acertos. A frase é de Albert Einstein e dicía: non pretendamos que as cousas cambien se sempre facemos o mesmo. Analicemos, reflexionemos, planifiquemos, pero, sobre todo, concluamos nun tempo xusto e pasemos á acción. Moitas grazas. Grazas, señora Cendán. Señora Martínez, ten a palabra. Moitas grazas. Recordábannos a pasada semana os membros de Astega que na Coruña o sector servizos aporta o 85% do emprego privado e concretamente o 17% en actividades comerciais e o 6,6% no sector hostaleiro. Son sen dúbida comercio e hostalería dous importantes activos para o desenvolvemento da cidade polo peso económico da súa cadea de valor e polo emprego que xeran. A paralización da actividade no comercio e na hostelería afecta pois a moitas familias nesta cidade e non só hai que dar resposta aos casos de urxencia, hai que planificar para estes meses que veñen para amortiguar dentro das posibilidades o impacto na economía local. Os empresarios pedíannos aos representantes da corporación que ali estivemos un impulso potente para acender o motor da economía local tras o freazo causado pola pandemia. Recordábannos tamén que o tecido económico local xa estaba mal antes desta crise, pero que a pandemia acabou de rematalos. Agora a situación de moitos negocios é casi irreversible. Falaban de que 1/3 dos negocios locais podían non volver a abrir se non contan con axuda. No que vai de ano hai na Coruña 369 autónomos menos. Sempre defendemos a importancia de escoitar aos que saben, aos que teñen experiencia, porque son eles os que nos poden dar as claves para enfocar mellor cara a onde tirar a hora de buscar solucións. Por iso parecenos tan importante a creación desa mesa de hostelería e convocar a mesa de comercio tal e como se propón na moción do Partido Popular para, neste caso, escoitar as inquietudes, as necesidades e tomar, e recoller e analizar as propostas que nos poidan facer autónomos, PEMES e profesionais destes sectores e desenvolver liñas de traballo en apoio da reactivación do consumo no comercio e na hostelería locais. Tras a presentación do Presco, as reaccións destes colectivos afectados foron moi positivas porque ven reflectido nel moitas das súas necesidades, das súas peticións. Agora, como xa dixemos reiteradamente, hai que lograr poñelo en marcha canto antes. Consideramos que estas mesas deben traballar, por exemplo, na definición e deseño das necesarias campañas promocionais que sirvan para incentivar o consumo e a actividade das empresas da cidade e, de paso, para a propia imaxe da cidade da Coruña como destino competitivo e seguro. Estas mesas poden ser o escenario perfecto tamén para traballar nas accións formativas que se dirixan ás empresas e traballadores que sirvan para mellorar a súa competitividade e a necesaria adaptación a estes tempos e, por suposto, tamén para facer un seguimento do plan Presco, como decía a señora Cendán. Creo que eles son os que teñen que guiarnos nesa dirección. Por suposto, votaremos a favor desta moción. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Martínez. Por o Bloque Nacionalista Galego, o señor Jorquera. Grazas. Esta moción propón simplemente que se convoque a Mesa do Comercio e que se constitúa a Mesa de Hostelería como foros de diálogo co comercio e hostelería local para poñer en común medidas dirixidas á reactivación destes sectores. E con respecto a estas propostas, simplemente dicir que pola nosa banda non temos nada que obxetar. É obvio que tanto o comercio como a hostelería son dous sectores enormemente afectados polo parón da actividade por mor da COVID. Creemos que é bo que as medidas que se articulen se dialoguen cos sectores. De feito, no marco da negociación do que ao final se vai denominar Presco,
Falouse de que a elaboración do plan fose dialogada cos diferentes sectores e o conxunto das organizacións sociais, e moitos grupos fixémolo a través de reunións bilaterais. En ese sentido, establecer canles de diálogo permanentes e regradas parécenos positivo, sobre todo cando existe o compromiso de avaliar na práctica o efecto das medidas incluídas no Plan de Reactivación Económica e Social da Coruña e aplicando o método de aprendizaxe por ensaio e erro, se algunhas medidas teñen que ser rectificadas ou complementadas con outras novas, ter todo isto presente para unha eventual nova modificación orzamentaria. Como dixemos no debate da moción presentada por Mónica Martínez, os problemas do pequeno comercio son variados e complexos. É necesario encardinar o apoio ao pequeno comercio e a hostelería na aposta por unha economía de proximidade e un modelo de consumo máis responsável, concebir o apoio ao pequeno comercio e a hostelería como unha política transversal, a aposta por un espazo urbano de calidade, a mellora da mobilidade e accesibilidade, a integración da nosa oferta hosteleira e comercial na promoción turística, son políticas que inciden na súa revitalización e posta en valor, pero en calquera caso coincidimos en que as medidas deben de ser sempre dialogadas co sector e é bo establecer canles de diálogo estáveis e con vontade de permanencia. Por estas razóns, o BNG tamén vai votar a favor desta moción. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Lema. Nós tamén imos apoiar a moción. Quería comentar algo ao respecto do que dixo antes a señora Peñalosa. Mire, señora Peñalosa, se nós compartísemos un coche, digamos un coche a medias, e vostede, cando mo deixa a min, o deixa sin gasolina no depósito, e cando eu intento arrancalo non funciona, de quen é a responsabilidade de que o coche non funciona? Miña, porque cando o prendo non funciona, ou súa por non repostar. Porque a mí parece fantástico que vostede lle exisa ao goberno que leva 6 meses en funcións que solucione todo agora mesmo, pero que o que está sucedendo é que vostedes deixaron o Estado sen competencias para regular o mercado enerxético. Entón, caramba, sabe? Supoño que vostede ten que dicir o que toca, pero a min preocúpame certo grado de coherencia. Non? Hai unha parte máis alá da política que é a coherencia dos argumentos. E eu, a verdade, se vostede tende a vista un pouco máis alá, verá que a situación do mercado enerxético neste país é responsabilidade súa, do seu partido, e que a 25 anos se seguía chamando Partido Popular. Ben, respecto á cuestión que nos trae ahora, a esta moción, en primeiro lugar, unha dúbida. Eu quería saber se o Goberno local da Coruña se sinte vinculado por estas mocións, porque na anterior pleno a responsable agora de Comercio dixera que non se sentía vinculada. Fola cal fose o sentido das mocións, pois, basicamente, non aceptaba e punto. Co cal, iso converte todo isto nun acto superfluo, o sea, nunha especie como de esgrima verbal, digamos, de gimnasia, gimnasia retórica, tal vez entretida, aquí podemos lucirnos cada un aportando os mellores argumentos que se ocurran, pero completamente inocua e completamente inane. Entón, a miña pregunta ao goberno local é que se sinte vinculada pola aprobación ou non deste tipo de mocións, porque, xa digo, nun caso ou noutro, tomarémoslo con unha atitude ou con outra. Podemos tomarlo de cachondeo, como que digamos ahora non importa, ou podemos tomarlo en serio. Eu vou tomarlo en serio. Mire, nós imos apoiar esta moción, pero pasou xa un ano desde que vostedes tomaron, están sendo o Goberno da Coruña, e non existe unha política de promoción comercial, nin boa nin mala, ningunha. Citaba antes a miña compañeira certas accións que se facían no mandato anterior, tendas a exame, tamén citaba os mercadillos urbanos abertos, tamén citaba os Amaín. Ninguna desas accións, nestes 3 anos, se levaron a cabo. Non é que foran sustituídas por outras mellores, é que o seu balance neste ano é un cero absoluto. Vostedes agora entendo que terán unha réplica na que digan todo o que facíamos os mal que supostamente vostedes fan mellor. Pero eu digolle, é que non hai nada que decir. O sea, que, lamento decirlo, é que a súa política de promoción comercial non existe. Non é boa nin mala, non existe. Existiu un videomapping en Nadal na fachada deste Concello que é a tramitación administrativa dun expediente máis chafulleira que vin nunca. E mire, que, como vostedes sabrán, como goberno mareante do que formei parte, supostamente debín ver moitos casos de chafulladas administrativas. Pois ninguna como esa.
Ningunha como esa. E ese é como cubriron vostedes o expediente da súa promoción comercial. Dun videomapping que se vostedes preguntan como se tramitou, ninguén sabe responderlles. Entón, nós apoiamos esta moción, por suposto, e pregunto, insisto, se o Goberno se sinte vinculada pola súa aprobación ou non, porque iso lle dará algún sentido a esta parte do pleno ou outro. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Lema. Señora Fontán. Gracias, señora alcaldesa. Señor Lema, non terxiverse as miñas palabras. Non, señor Lema, eu o que dixen neste pleno é que este pleno non tiña competencia para aprobar o plan de choque, o convenio con Traxa. Iso foi o que dixen. Non dixen que non importara o que deixara de importar. Claro que tomamos en serio o que se aproba neste pleno. Por suposto que tomamos en serio. O único que lle dixen é que non tiña competencia o pleno para aprobar ese convenio. Punto de pelota. Nada máis, señor Lema. Señor Lema, garde silencio, por favor. Volvendo ao tema. Señora Cendán, despois do exposto por esta concelleira na moción presentada pola señora Martínez, sobra decir que a disponibilidade deste Goberno a chegar a acordos sobre as medidas que axuden a sectores importantes na economía da nosa cidade é absoluta. E volvo a reiterar co mesmo presco no que vostedes tamén participaron dun xeito activo, así o reflicte. Se na intervención sobre o do comercio online facía referencia á liña 5 do bandito Plan de Reactivación Económica e Social, agora só eu teño que lembrar as liñas 1, 2 e 3, entre outras medidas que fan referencia á hostelería. Quero dicir con isto que a hostelería constitúe tamén para este Goberno unha prioridade por ser un eixo básico na economía da nosa cidade e, por suposto, un reclamo turístico de enorme importancia e que, polo mesmo, coincidimos en que, polo seu número, máis de 1.800 establecementos, polas súas características e polas súas necesidades, fan merecedora de ter un trato específico. A hostelería, igual que o comercio, vai ter que dar respostas a novos retos de calidade e mesmo de sostenibilidade, non só agora, nos difíciles e exixentes momentos, senón e sobre todo cando pase este período, porque, sin dúbida algunha, os retos aos que está facendo fronte hoxe por cuestións de saúde van a ser exixencias de calidade o día de mañán. Hai cousas que chegaron xa para quedarse e non queda outra que adaptarse e innovar. De feito, o traballo deste Goberno non remata nun importante compromiso como o Presco, senón que sigue pensando cada día en novas medidas para apoiar o sector, como ben de amosalo o anuncio feito o día donte pola alcaldesa e o concelleiro de Facenda, no que eximían de impostos polas terrazas hasta xaneiro do 2021 e da taxa de lixo no trimestre do estado de alarma. Precisamente por todo isto, a posibilidade da creación dunha mesa do sector semellante á do comercio nos parece unha proposta que debemos explorar e para que todas as suxestións e aportacións van ser benvidas. Respecto da mesa de comercio, por suposto que está na nosa xenda convocala, agora máis que nunca, co Presco aprobado por todos nós, e o momento de poñerse a traballar cos comerciantes da nosa cidade. Pero se nos dous primeiros puntos da súa moción non hai dúbida de que hai sintonía e, polo mesmo, poderíamos apoiar a moción sen problema, no derradeiro punto xurde unha discrepancia e unha certa, en principio, imposibilidade derivada do contido do artigo 5 do decreto 183/2011 da Consellería de Economía e Facenda da Xunta de Galicia, asinada polo señor Feijóo, no que se regula a composición das mesas do comercio. De todos os xeitos, e dado que o importante é poñer a andar todas as medidas que axuden a sair antes e mellor desta crise aos sectores da hostelería e do comercio, que precisamente entendo que é o que se desprende dos dous primeiros puntos e da filosofía da súa moción, este terceiro entendo que o poderemos ir desenrolando, poderemos ir falando e, por tanto, vamos a votar a favor desta moción. Nada máis e moitas gracias, señora alcaldesa. Moitas grazas, señora Fontán. Procedemos xa á votación da moción. Votos a favor da mesma. Ben, moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Segunda moción do Grupo Popular en relación ás terrazas. Hai dúas enmendas, unha de adición da Marea Atlántica e outra de sustitución do Partido Socialista. Ten a palabra a señora Cendán. Sí, a emenda da Marea a aceptamos. E a do PSOE pensábamos que ia retirala, a verdade, porque en vista do anuncio que o Goberno fixo onte, e dado o relatorio de que, bueno, igual é que son un pouco ilusa, non? O luns presentamos unha moción, o martes mandamos unha nota de prensa anunciando a nosa intencionalidade e onte o Goberno
anuncia xa prácticamente o que é a aprobación da moción que vamos debatir hoxe. Pensaba que non. En todo caso, rexeitamos a... A ver que pregunto. Señor Villoslada, mantén a emenda ou... Sí, eu coñecín hai, pouco antes de reinicio da sesión desta tarde esa posible transacción da emenda presentada por Marea Atlántica e nós, en ese sentido, incorporaríamos a esa transacción coas precisións que farei logo na intervención, de forma que a retiraríamos para que prosperara esa transacción coa emenda do Partido Popular. Moitas grazas. Ben, pois adiante coa defensa da moción. A hostelería forma parte da idiosincrasia desta cidade e non é para menos porque somos a cidade que durme de pé. A hostelería é o punto de encontro de miles coruñeses todos os días e isto é un feito obxectivo. En efecto, os coruñeses gustanos a festa, gustanos a xente e gustanos falar cara a cara. Se hai que elixir un momento na historia na que nos necesitamos mutuamente máis que nunca é xustamente este. Porque moitos tiveron que botar a persiana durante máis de 2 meses e porque moitos siguen aínda con ela baixada. Cada día sen facturar conta e pode supoñer a fractura definitiva do seu negocio, na que na mentres houbo que afrontar gastos fixos como os financeiros, os tributarios, os alugueres. Pedimos, por iso, amplitude de miras, que hoxe materializamos en 4 medidas. A primeira, axilizar a tramitación do incremento do espazo destinado a terrazas respectando sempre a mobilidade peonil e a accesibilidade. Este Goberno xa anunciou que se concederá, pero pedimos a maior celeridade posible, xa que un día perdido pode ser a diferencia entre o peche ou a continuidade do negocio. Sabemos que neste sector hai moita xente que vai o día e que agora mesmo está no arame. Está no arame e debaixo non hai rede. Sexamos nós esa rede. A segunda das medidas sería eximir do pago da licenza por terrazas durante todo 2020. Tamén anunciada polo Goberno onte mesmo e do que nos congratulamos porque, como sempre dicimos, gústanos que as nosas propostas gusten. Propuxémolo en marzo, xunto á excepción tamén da taxa de lixo, tamén anunciada onte polo Concello. Ben, imos polo bo camiño, sempre sumando por Coruña. Este é o camiño. A terceira da medida sería permitir pechar o tráfico de determinadas rúas de modo alterno segundo os barrios, en horarios diurnos concretos do fin de semana para o seu uso e lecer e que os negocios podan instalar así as súas terrazas. E a cuarta e última a facéndonos eco dunha proposta da COCEM, que sería permitir que os locais que non dispoñen de terraza ou que non a poidan ampliar, poidan instalar pequenos ambigús nos espazos libres colindantes. Sería unha medida temporal, previa solicitude, e que se adaptaría á realidade de cada barrio, e nunca en detrimento do espazo para o peón e a accesibilidade xeral. Todos sabemos que no centro pode haber máis amplitude, pero que nos barrios en ocasións non hai, e a eles, aos locais de hostelería dos barrios, vai dirixida preferentemente esta medida. Unha proposta que, por certo, encaixa coa nosa historia e con aqueles quioscos que había a principios do século XX nos xardíns de Méndez Núñez. Sigamos. Estas 4 medidas van encamiñadas precisamente a que centenares de locais de hostelería formen parte da historia da Coruña e non a que se convertan en historia. Moitas grazas. Grazas, señora Cendán. Señora Martínez, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Partindo da base de que concordamos co obxectivo desta moción, queremos que quede claro que baixo ningún concepto debemos permitir que se imposibilite ou dificulte a mobilidade dos veciños, nin, por suposto, que se repitan os comportamentos dos primeiros días nos que puidemos gozar das terrazas. Recordemos que antes desta pandemia, as imaxes de moitas terrazas desta cidade non eran, de logo, un exemplo de comodidade para a xente que vai camiñando e, peor aínda, para as persoas de mobilidade reducida ou con carriños de bebé, o que provoca que haxa moitas voces que acaben case criminalizando as terrazas. E o certo, o enorme problema é que toda a hostalaría está moi tocada e debemos ser nós os que decidamos como de importantes son os hostaleiros para nós, tamén para o Goberno autonómico e tamén para o Estado. Cada un desde as súas competencias debemos entender que a hostelaría é un sector estratéxico cunhas particularidades moi definidas e da que depende moita xente. O emprego mellorará seguro cando se recupere o consumo. Esta cidade, como decía vostede, unha cidade chea de vida, a que lle gusta moito a rúa. Non necesitamos excusas para sair. E unha vez fora, todo o mundo se beneficia. Comercio, hostelería, cultura. Temos que dar facilidades. Debemos transmitir que non se teña medo a sair e consumir nos nosos bares e restaurantes, sempre, por suposto, tomando as medidas de seguridade necesarias. Por iso tamén debemos pedir responsabilidade e, no caso de non habela, actuar en consecuencia.
Agora que a situación está máis controlada, non debemos ter medo a facer unha vida case normal, pero entre todos temos que contribuir para non desfacer o conseguido a toda agora. Abrir cun aforo reducido complica moitísimo a viabilidade dun local. De feito, hai moitos que non abriron aínda e outros que non o fixeron desde que se puido, porque, por poñer un exemplo, un hostaleiro en Mato Grande custalle 1.500 euros o día levantar a persiana, o que é prácticamente recuperable cunhas poucas mesas na terraza. Parécenos, pois, axeitado que de maneira temporal, por suposto que estén exentos das tasas e tamén que se lles permita ampliar o espazo, como dixen antes, sempre mantendo o absoluto respeto cos veciños e sempre garantindo as medidas de protección de saúde que establezan as autoridades sanitarias. Por suposto, votaremos a favor desta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas. Se me permiten unha brincadeira para comezar, o bo rollo entre os grupos, consensuando un plan de medidas sociais e económicas para facer fronte á crise do coronavirus, fai que teñamos disposición a considerar favorablemente o que propoñen nesta moción, e aínda que hai algúns aspectos da moción que a min particularmente me sorprenden. Propoñen vostedes modificar os espazos disponíveis que permitan incrementar o número de terrazas, se non me confundo, xa se fixo. Propoñen eximir os establecementos do pago da taxa durante o ano 2020, se non me confundo, xa está acordado. Propoñen tamén que en determinadas franxas horarias do fin de semana se poidan pechar rúas ao tráfico e que, entre outros usos, se poidan instalar terrazas, ademais de instalar pequenos ambigús en espazos libres. Como estamos de bo rollo, non vamos decir que non, porque ademais comprendemos que un xeito de compensar os establecementos pola limitación de ocupación dos espacios interiores e ampliar terrazas, pero sí quixéramos facer algunhas consideracións. Esta crise, como xa temos debatido hoxe en outros puntos do orden do día, ensínanos, entre outras cousas, a necesidade de apostar por outro modelo de ocupación do espazo urbano, no que o centro sexan as persoas e non os coches. Por iso congratulámonos de que se decretase a zona 30, mesmo en determinadas rúas e días a zona 10. Gostaríanos que se desen máis pasos para avanzar na extensión das áreas peonís en un modelo de cidade onde o protagonista sexa o peón. Por iso, alédome de que vostedes, que sempre foron bastante resistentes ás peonalizacións e á supresión de aparcamentos, propoñan agora todo o contrario. Agora, iso sí, aínda que se poidan aproveitar estas actuacións para instalar máis terrazas, non pode ser a costa de desprazar o peón. Non podemos pasar dun modelo de apropiación do espazo público polos coches a un modelo de apropiación do espazo público polos establecementos hosteleiros. E isto é de aplicación tamén a posibilidade de instalar en prazas e outros espazos ambigús, por moito que o propoña unha asociación do meu barrio que é o Castrillón. Iso máis outra consideración, a necesidade de facelo con todas as garantías de que se cumpran coas recomendacións de evitar aglomeracións, manter a distancia e o resto das recomendacións de saúde pública. Insisto, non nos opoñemos o que vostedes propoñen, porque entendemos que un xeito de compensar a hostelería polas consecuencias do parón, pero consideramos imprescindible que se teñan en conta tamén estas outras consideracións. Entendo que coa transacción que se acaba de aceptar, máis as propias manifestacións que fixo a señora Cendá na súa intervención, se van a atender estas consideracións, por iso o BNG votará a favor. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Poden pasar os concelleiros. Pola Marea Atlántica, señora Delso. Ben, moitas grazas. Respecto a esta moción sobre terrazas e hostalería, estamos de acordo co fondo. Entendemos o momento de excepcionalidade que estamos vivindo, a necesidade de apoiar a un importante sector económico da nosa cidade, pero tamén consideramos que hai matices importantes que introducir na forma, ademais de facer extensivo este apoio a outros sectores como podería ser o cultural. Por iso fixemos unha serie de aportacións como emenda que foron aceptadas na súa maioría polo Grupo Popular e, polo tanto, unha vez transaccionadas, votaremos a favor. Parécenos que se neste pleno vimos de adherirnos á rede de cidades que camiñan, estamos todos de acordo, a coherencia está en ser consecuente logo nas prioridades políticas que establece cada quen. Nos témolo claro, e coido que fomos consecuentes na nosa acción de goberno no mandato pasado, entre outras accións coa regularización e ordenación das terrazas,
A Marea Atlántica defende o dereito á cidade e defendeo con exemplos concretos, como pode ser a peonalización da cidade vella, da que, por certo, o vindeiro 25 de xuño celebraránse 2 anos. Houve intervencións que nos consta que o goberno socialista está continuando como o proxecto que deixamos feito de humanización do paseo marítimo ou a previsión de gañar espazo para o peón nos cantóns. Esta tamén é a nosa herdanza. Coa ampliación temporal do espazo de terrazas para a hostelería, é todavía máis importante garantizar o dereito a un espazo público de calidade. Por iso, os matices que introducimos nas enmendas parécenos fundamentais. Parécenos importante marcar a excepcionalidade e a temporalidade das ocupacións do espazo público que se están autorizando neste momento. Que a ampliación das terrazas, das zonas de terraza ou a instalación de ambigús fágase en detrimento sempre do espazo dedicado ao vehículo privado. Que todas as medidas de ocupación do espazo público respecten a prioridade peonil, as dimensións mínimas para garantir a accesibilidade dos peóns, así como o paso de vehículos de emerxencia. E tamén, outro elemento fundamental, que todas estas medidas de ocupación do espazo público deben ser pactadas tamén coa veciñanza, que son, poderíamos decirlo así, os titulares lexítimos do espazo público. Así mesmo, parécenos importante que se establezan accións coordinadas entre a hostelería, o pequeno comercio, o turismo e mesmo o sector cultural. O PP non quiso aceptar esta parte da nosa emenda e supoño que é porque non entenden como se poderían articular accións transversais para o apoio de distintos sectores. Nas propostas ao modificativo propuxemos algunhas medidas nesta liña. O Concello podería desenvolver eventos culturais en colaboración co pequeno comercio, a hostelería e o turismo como medida de dinamización e reactivación necesaria nestes momentos, ou tamén outra proposta como era a convocatoria de proxectos en colaboración con artistas para o disfrute do espazo público a través tamén de actividades extraordinarias que liberen o espazo público, prazas e rúas da cidade nos distintos barrios, algún día ao mes, para o impulso, como digo, de proxectos entre o comercio local, a hostelería, o sector turístico e o sector cultural. De novo, as diferencias están nos comos. En todo caso, votaremos a favor. Grazas. Moitas grazas, señora Delso. Pecha o debate o señor Díaz Villoslada polo Grupo Socialista. Sí, gracias. Como decía, nós nunha primeira lectura que fixéramos desta moción non tiñamos realmente, non estábamos moi convencidos de apoiala na medida en que había dúas cuestións, creo que como tamén apuntaba o señor Jorquera, que estaban ou en marcha ou prácticamente en marcha como era máis ocupación de espacio para atender a situación desta crise. Por outra parte, unha serie de medidas fiscais para aliviar conxunturalmente tamén esta situación para este sector. O que pasa que nos preocupaba máis o espírito dos puntos 3 e 4, na medida que podía dar a impresión de que estábamos ou se estaba solicitando unha especie un pouco de barra libre no que é a ocupación do espacio público para, entre comillas, ou entre aspas, invadir o espacio público con demasiadas terrazas. Nós, como sabemos, ademais foi un traballo que levamos adiante en permanente coordinación coas asociacións do sector, con motivo do pase a fase 1, tamén con motivo do pase a fase 2, no que se permitía ese 50% de ocupación con terrazas, adoptamos unha medida para facilitar unha maior ocupación do espacio público, efectivamente, sempre poñendo unha serie de condicións, como eran que foran beiras rúas con un mínimo de 5 metros de ancho e habilitamos 8 rúas peonís e 26 plazas en aquela instrucción do día 8 de maio para que o sector da hostelería, ao ir abrindo de forma progresiva, poidera dispoñer de máis espacio para poder garantir os aforos que a autoridade sanitaria establecía. Quero dicir, nós nese sentido e en contacto permanente coas asociacións do sector pusemos en marcha esta medida. Efectivamente, todos estamos de acordo en que, hai a veces como brincadeira tamén, algún tópico, hai cidades que din que traballa, outras que din que rezan, a Coruña pasea, tamén traballa, efectivamente, non sei se reza ou non, pero, efectivamente, é así, a filosofía e a forma de ser, e en ese sentido o sector necesita todo este apoio que estamos a dar, non só desde o Goberno Municipal, senón desde o Pleno da Corporación, tamén coas medidas que se veñen de aprobar este luns no Plan de Recuperación Económica e social, tanto con medidas sobre cotizacións, como alugueiros e como os bonos que se teñen comentado. Por iso que nós, despois de que se aceptara as ideas que traslada a moción de Marea Atlántica, as cuestións que tamén, ou dúbidas que plantexaba a señora Martínez e as cuestións que tamén formulaba o señor Jorquera, si podemos ocupar máis espacio público, pero de forma
ordenada, de forma equilibrada, porque necesitamos garantir o equilibrio e a convivencia entre o que, evidentemente, o sector da hostelería, o disfrute da xente, pero tamén, a hora de que os veciños non teñan unhas excesivas molestias, non se ocupe excesivamente o espacio público e se garantan, en todo caso, as medidas de seguridade sanitaria, de distanciamento social e de accesibilidade que en moitas ocasións nos encontramos. Por iso, ese era o sentido orixinario da nosa emenda, pero, con estas cuestións que se introducen nesa transacción, apoiaríamos, pero sempre dentro desta filosofía de que non imos a barra libre, imos a maior ocupación de espacio público, pero dunha forma ordenada. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Procedemos, por tanto, á votación desta moción xa transaccionada con esa emenda presentada pola Marea Atlántica. Votos a favor? Ben, moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade do Pleno. Terceira e última moción do Grupo Popular relativa a deportes. Señor García. Buenas tardes a todos. Gracias, señora alcaldesa. En primer lugar, quiero saludar y solidarizarme con el personal que está de actividades deportivas de la empresa Martia. Mi reconocimiento, mi admiración por lo que estáis haciendo, porque todos los que hicimos educación física y estamos vinculados al fomento del movimiento y de la salud, creo que nos está tratando bien actualmente en este ayuntamiento. Le quiero trasladar a la señora alcaldesa que el 25 de mayo los trabajadores de la empresa Martia, que gestiona el servicio de actividades deportivas en la Concejalía de Deportes, les enviaron una carta con el cese de actividad y la suspensión del contrato, siendo este contrato el único suspendido hasta el momento de esta concejalía, proponiendo, entre otras medidas, pasar a un ERTE o la aceptación de nuevas condiciones laborales con modificaciones sustanciales del contrato y del servicio a realizar, como son los campamentos de verano y que no tienen ninguna comunicación. Aparte que algunos directamente tienen que ir a tomar vacaciones. Lo peor no es esto, lo peor es que desde la concejalía, señora alcaldesa, a día de hoy no se han puesto en contacto con ellos. Eso es lo increíble. Fundamentando un poco el plan post-COVID que nosotros en esta moción estamos preparando, ¿por qué? ¿Por qué partimos de este plan? Debemos de partir de un análisis de qué impactos achacan a nuestros coruñeses el sector deportivo. Hay un impacto económico, indudable, el sector deportivo es brutal, ERTEs, autónomos, pérdida de autónomos en el sector, parón de servicios, pérdida de patrocinios, anulación de eventos, dificultades para el mantenimiento de costes estructurales de los clubes, dificultades en las familias para financiamiento del tejido deportivo base. Hay otro impacto que es la práctica en sí de la actividad física de nuestra población. Gente que antes practicaba, ahora no la puede hacer de manera asidua. La movilidad de nuestros mayores, la movilidad de nuestras personas con capacidad reducida. Y hay otro impacto que es un impacto de la estructura del deporte, suspensión definitiva o parcial de competiciones deportivas en el ámbito deportivo. ¿Por qué? ¿Por qué justificamos este plan post-COVID en Coruña? Por tres causas. Primero, por la protección que tiene el deporte en la población, por su elemento social, socializador que tiene el deporte y por su valor económico, que forma parte del motor de nuestra ciudad. ¿Qué queremos conseguir? ¿Cuál es la finalidad de este plan? No es otro que el compromiso con el deporte. Igual que tenemos un compromiso con la hostelería, tenemos un compromiso con las entidades sociales, con el sector deportivo, tiene que ser el mismo, de igual manera que el deporte con los demás. No vale con aprobar solamente convenios aquí. Nosotros vamos a exigir mucho más. Pero hay que tener una metodología de trabajo, hay que conocer bien la realidad. Y por eso planteamos un plan en donde se determinen, por ejemplo, la gratuidad de uso de instalaciones deportivas, no solo de las del Ayuntamiento, sino de las de la Diputación y también los de la Xunta. Que optimicemos los espacios deportivos de los centros educativos, poner en marcha planes de ayudas directas para la reactivación del deporte coruñés, poner en marcha plan de instalaciones deportivas seguras, con un sello seguro para realizar la actividad. Unos programas de deporte en edad escolar que están paralizados. Un plan de patrocinio de alta competición de la ciudad vinculados al turismo y al deporte. Agradezco también la aportación de Marea, que hablaba del plan de fomento de Coruña en Forma, que también parece ser que está paralizado. O la gestión también de determinadas instalaciones, pero entendemos que eso va dentro del plan, por eso también lo agradecemos. En definitiva, el deporte es un sector con mayúsculas, no es menor con los demás. Y quería rematar
solamente diciendo que se den cuenta de que existen entidades que muchas de ellas no podrán salir en breve, porque les faltará liquidez para pagar sus alquileres donde realizar su actividad, o a trabajadores, o su material deportivo que ya tienen comprado, o su equipamiento deportivo que tienen comprado, o los transportes que han contratado ya desde la temporada pasada, y porque muchas familias no podrán pagar la actividad deportiva de sus hijos. Muchas gracias. Moitas grazas, señor García. Señora Martínez. Grazas, señora alcaldesa, e grazas, señor García, por presentar esta moción, coa que, por suposto, estou totalmente de acordo. E unome tamén a súa reivindicación aos traballadores de Amartia, porque creo tamén, sinceramente, que as cousas non se están facendo ben. Por exemplo, o pasado 15 de abril, a Xunta de Goberno aprobou a convocatoria de subvencións de concurrencia competitiva dirixida a entidades deportivas sen ánimo de lucro e a entidades sociais para a realización de actividades físicas e deportivas a realizar neste 2020. E fixo nunha Xunta de Goberno urxente e extraordinaria, cando levábamos confinados un mes, e no medio dunha incertidume na que aínda seguimos, de feito seguimos no estado de alarma, alo menos ata o 21 de xuño. Unha convocatoria cunhas bases nada adaptadas á realidade que estamos vivindo. Estamos no mes de xuño e aínda non sabemos que imos poder facer nas vindeiras semanas. De feito, ímolo sabendo a contagotas, como por exemplo que as instalacións urbanas ao aire libre deben permanecer pechadas polo menos ata que finalice a fase 3. O que quero dicir con isto é que a incertidume é tal que non semella moi urxente sacar unha convocatoria cunhas bases que non saberemos se se poden cumprir ou non, cando as entidades están afogadas porque aínda non recibiron os cartos de 2019. Non sería moito máis urxente acelerar ese pago do ano pasado? Unha convocatoria a que, por certo, xa se pode acceder desde o luns e ata o día 20, aínda que sabemos que todos os prazos por decreto non contan nesta situación de alarma. E que memoria van presentar se non sabemos que instalacións se van poder usar ou que número de persoas se van poder acoller? En fin, que se podría entender como un guiño ás entidades, pero o xeito no que están establecidas as bases e dadas as circunstancias, repito, de tanta incertidume, fai que sexa peor o remedio que a enfermidade. En calquera caso, claro que é moi necesario, xa o era antes, un plan deportivo municipal, agora aínda máis urxente, elaborado en base a un estudo da situación actual, un estudo, como ben di a moción, sobre a afectación en todos os niveis do deporte, alta competición, base, fomento de actividade, deportistas individuais, instalacións deportivas, etc. Levamos un ano de mandato e aínda non hai visos do prometido Consello Municipal de Deportes ou dun plan estratégico, ou alo menos non sabemos nada, tan necesarios nunha cidade con tantísimas licencias deportivas en na que nin siquiera se foi capaz de fixar uns criterios para poder ofrecer aos clubs coruñeses un reparto xusto das instalacións deportivas. Así que, sí a ese plan deportivo municipal e, por suposto, sen ter pagado aínda os convenios de 2019, é coherente que se exima de taxa por uso das instalacións deportivas as asociacións e clubes deportivos sen ánimo de lucro. Por suposto, como decía, apoiamos esta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Por o Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Quero comezar saudando tamén os traballadores de Amartia presentes na tribuna e expresar o apoio do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego ás súas reivindicacións. Aquí, ao longo deste período, adoptouse unha medida que o BNG considera moi positiva, o mantemento dos contratos, pese ao parón de actividades provocado pola primeira fase do decreto de estado de alarma, co xeito de manter o emprego e de evitar, polo tanto, que empresas prestatarias de servicios para o Concello tivesen que recurrir a ERTE. Por ese motivo, quero aproveitar esta moción para instar ao Goberno municipal a que resolva a situación, que se implique para evitar que a Amartia vaya a ERTE e asegurar o mantemento dos postos de traballo. Dito isto, centrándome xa na moción que estamos debatindo, o Grupo Popular, na exposición de motivos desta moción, lembra unha serie de propostas que non formulou só o PP, senón tamén as formulamos outros grupos e que afortunadamente foron atendidas, como o pago inmediato das subvencións correspondentes ao ano 2019, a axilización dos convenios incluídos no orzamento de 2020, o abono por adiantado da maior parte do monto total e a flexibilización do destino deses recursos tendo en conta a nova realidade imposta pola pandemia. Alén disto, parécenos razoável que se elabore un novo plan deportivo municipal adaptado á nova situación. É unha evidencia que a situación sanitaria vai seguir afectando o desenvolvemento de actividades deportivas, cando menos ata que haxa unha vacina ou un tratamento eficaz que neutralice os riscos de novas vagas de infeccións.
Por tanto, creemos que é unha necesidade que a planificación deportiva se readapte e teña en conta as necesidades derivadas da situación. E tamén estamos de acordo en que, cando menos, se estude a posibilidade de eximir as entidades deportivas sen ánimo de lucro do pago de taxas polo uso de instalacións deportivas municipais. Esta situación tamén provocou unha merma de ingresos das entidades deportivas e un xeito de compensalas, eximilas do pago de taxas. En calquera caso, non somos partidarios de que se estude esta medida antes da súa aplicación definitiva. O Concello vai sufrir tamén unha perda de ingresos, mentres, en cambio, as necesidades de mobilizar recursos para combatir as consecuencias sociais e económicas desta crise van en aumento. Por tanto, entendemos que é razoável primeiro avaliar o impacto desta medida na facenda municipal e, de non ser posible, a exención total, cando menos que se contemple a posibilidade dunha reducción. Mas, en calquer caso, porque compartimos os contidos de fondo da moción, pese ao matiz que acabamos de facer, anuncio o voto favorável do BNG. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora Delso. Hola. Ahora. Ben, en primeiro lugar, saudar tamén aos representantes dos traballadores da Martía, o Servizo adscrito ao Servizo de Deportes, que xestionan as actividades físicas e deportivas do Concello. O pasado martes, a voceira da Marea Atlántica e máis eu mantivemos unha xuntanza con eles para coñecer de primeira man a súa situación. Sumámonos, evidentemente, ao recoñecemento tamén do traballo que fan estes profesionais. É incomprensible que estes traballadores se atopen neste momento absolutamente desamparados. E desamparados por partida dobre, por parte da empresa, pero tamén por parte do Goberno municipal. Como é posible, señora Rei, que aínda non foran recibidos por parte do Concelleiro de Deportes? Como é posible que lles comuniquen a suspensión do servizo? Está suspendendo, de facto, o Goberno municipal o servizo de deportes, a actividade deportiva? En acordo con quen? E máis neste momento, súmome as palabras do señor García, do elemento, digamos, socializador e o motor económico do deporte, pero sumaría a pata da saúde. É fundamental que entendamos a concepción que ten o deporte coa saúde e máis neste momento de post-confinamento. Acaso non houbo por parte destes traballadores unha adaptación exemplar das actividades deportivas por medios telemáticos que disfrutaron máis de 150.000 visitas durante o confinamento, facendo incluso un seguimento personalizado á saúde dos veciños e veciñas que participaron? Acaso non coñece o Goberno municipal a proposta de actividades deportivas que fixeron estes profesionais, actividades deportivas pensadas especificamente para o desconfinamento nos distintos barrios e distritos da cidade, incorporando programas como Coruña en Forma, que é un programa que sería evidente que un programa todavía fomentar todavía máis nunha situación como esta. Un programa de fomento da actividade deportiva en espazo público que funcionou estupendamente nos pasados anos e que agora é incomprensible que o Goberno municipal renuncie a poñer en marcha. Da sensación, señora Rei, que vostede e o Concelleiro de Deportes non consideran o deporte como actividade esencial e parece que esquecen a importancia do deporte en relación á saúde. Parécenos grave. Son conscientes, non sei se son conscientes do aumento dos problemas cardiovasculares por mor da falta de exercicio físico e por mor do confinamento, que están aumentando dun modo preocupante tamén na nosa cidade. E o que parece é que están querendo facer un remendo. Parece que queren desvestir un santo para vestir outro. Suspender o servizo de actividades deportivas dun xeito inexplicable e grave neste momento, permitindo, ademais, que a empresa chantaxee os traballadores con que se non prestan o servizo dos campamentos de conciliación van a un ERTE. Non pode ser. Saben o que pasa? Ou o que nos parece? Que este goberno non baixa a area intermediar entre traballadores e empresas que prestan servizo ao Concello, aínda que non sexa da súa competencia e da súa incumbencia, señora Rei. A defensa do emprego debería ser unha prioridade, sobre todo en momentos de incertidume como os que estamos a vivir. Son palabras do voceiro do Goberno. O señor Laje, palabras de aproximadamente fai 45 minutos. Dando a callada por resposta, o Goberno dá a sensación de estar tendo unha connivencia coa empresa. Preocúpanos. As demandas son claras, que o Concelleiro de Deportes reciba estes traballadores, que a Concellería de Deportes investigue se esta empresa está aproveitando a situación do COVID para restringir os dereitos dos traballadores e exixirlle, xa remato, señora Rei,
exixirlle que manteña o emprego e os dereitos dos traballadores, manter a actividade deportiva durante o verán con actividades como Coruña en Forma, e lembrar que está pendente de sair a nova licitación este contrato e instar ao Goberno municipal a evitar a conflictividade laboral que arrastra este contrato dende fai anos. Sobre o contido da moción non podemos estar máis que de acordo e instamos, por favor, a convocatoria da Comisión de Deportes para tratar especificamente o plan. Nada máis. Moitas grazas, señora Delso. Pecha a quenda o señor Borrego. Boas tardes, señora alcaldesa, boas tardes a todos e boas tardes tamén aos representantes de Amartia que son conscientes de que quizáis a información que teñen os concelleiros, señor García e señora Delso non é a correcta, en tanto en canto desde decembro a comunicación é constante tanto ca empresa como cos traballadores, eles o saben, a miña porta está aberta incluso sin solicitar cita. A partir de aí, tamén hai que aclarar que a carta, señor García, envía a propia empresa. Isto é unha situación de conflito laboral na que intermediaremos, como fixemos tamén cos conserxes, e procuraremos que a defensa do traballo e dos servicios sexa a bandeira que nos guíe. Pero, por concretar, nós nunca nos imos negar a apoiar ningunha moción que sexa a favor do deporte. O que non vamos a apoiar son mocións etéreas, populistas, populares, vacuas, sen contido ou imposibles de cumplir. Vamos facelo tanxible. Vamos facer un exercicio para ver se a señora Rei aposta ou non aposta polo deporte con datos tanxibles e obxectivos. Por exemplo, investimentos cando o Partido Popular gobernaba en deportes no primeiro ano do seu orzamento, propoñían 1.600.000 euros entre obras, convenios, subvencións e bolsas non, porque bolsas non había. En 2016, a Marea Atlántica propón 2.706.000 euros no mesmo, obras, convenios e subvencións, porque bolsas non había. En 2020, a señora Inés Rei propón 6.119.445 euros entre obras que tamén axudan non só ao deporte e aos deportistas, senón a reactivación económica da cidade, convenios, subvencións e bolsas, que sí, este ano sí que vai haber bolsas tamén para deportistas individuales e de alto nivel. Señor García, non se pode vir aquí a pedir o que non se practica na casa. Isto non é vostede máis, é vostede menos, porque a Xunta de Galicia non só non cede o que cede o Concello a nivel de horas, 52.000 horas que cede gratuitamente o deporte coruñés para entrenamento, para adestramentos e para competicións, que veñen supoñer na menor contía do que sería a aplicación da ordenanza fiscal 1.400.000 euros. Co cal aposta a señora Rei polo deporte coruñés este ano nun montante de 7.520.396 euros. O Presco son 13 millóns e de deportes vai case un 57% máis que vai directamente dirixido ás entidades e ao deporte coruñés. Eso é tanxible, non é subxetivo. Claro que se pode facer máis e claro que faremos moito máis. O que pasa é que a Xunta de Galicia o que ten que facer, e vostede xa que é o xefe de servicio do Servicio Provincial da Xunta, podelle dicir o señor Lete, que os 143.000 euros que pagan aproximadamente todos os clubes e entidades sen ánimo de lucro da Coruña nas instalacións da Xunta, pois mire, aí ten unha das medidas que solicita vostede no chat cando fala dun plan inexistente que vai facer a Xunta e para o que pide medidas aos clubes e entidades. Aí llevan dúas. Unha, mañá exima 243.000 euros de pago a todas as entidades por adestramentos e competicións, e iso sí que é un impacto directo na economía dos clubes. Dúas, aproveito outra vez máis neste pleno, por favor, díganos que temos que facer para intervir e poder xestionar directamente as instalacións que agora mesmo son da Xunta de Galicia, xestionadas por vostedes, que están pechadas, nas que nin se pode chamar por teléfono porque contestan ata de veciños particulares de Vivero, sorprendidos porque lle chame xente preguntando cando van a abrir o polideportivo, pois, por favor, que pasen esa xestión ao Concello, porque farémolo moito máis coordinado e moito máis gratuito desde o Servicio Municipal de Deportes. Con respecto á subvención, como hai unha pregunta, remato xa, señora alcaldesa, como hai unha pregunta despois sobre o tema das subvencións, aclararemos tamén certas dúbidas que creo que teñen algúns membros da corporación e anuncio que, precisamente por estas cuestións, o noso voto será a abstención. Moitas gracias, señora alcaldesa. Moitas grazas, señor Borrego. Aceptan a emenda presentada pola Marea, señor García, entendín. Non. Non, entendemos que está incorporado dentro do plan. Entón a retiran. Ben, pois votamos directamente a moción. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas. Queda aprobada. E aproveito tamén para darlle as grazas aos
traballadores da Martia, por acompañarnos hoxe neste salón de plenos. Moi boa tarde, moitas grazas. Pasamos xa ás preguntas de resposta oral. Comeza a señora Martínez. A primeira pregunta é sobre a ocupacións ilegais. Que pasa? Marchan todos, veña. Sí, marchen. Mais, veña. Ben, agora sí, señora Martínez, si os do público xa non lles dou a venia para que marchen. Señora Martínez, adiante. Moitas grazas, señora alcaldesa. A pregunta é en que situación se atopa a elaboración do Plan de Protección da Convivencia e Seguridade Veciñal en relación ás ocupacións ilegais para a súa posta en marcha. Sí, señora Martínez, pois o Goberno está traballando en todos os ámbitos con especial incidencia tamén nesta materia a que vostede fai referencia. Bueno, a pregunta, reclamamos o plan este que se aprobou a súa creación hai 7 meses no pleno de outubro, sobre todo porque estes días, temos coñecido moitos novos casos de ocupacións ilegais na Zapateira, pero tamén noutras partes da cidade como nos Mallos ou na Agra do Orzán, polo que é necesario, creemos, buscar solucións e creemos que este plan de protección da convivencia e seguridade veciñal e a súa posta en marcha pode axudar nestes casos en diferentes zonas da cidade. As advertencias veciñais son diarias, dende a Agra do Orzán. A semana pasada os veciños lanzaban unha advertencia, un SOS nas redes sociais contando ademais casos concretos que os tiñan atemorizados. Hoxe mesmo volveron a recordalos que levan 7 días atemorizados, digamos. O plan de protección da convivencia e a creación dunha oficina que defenda os dereitos dos veciños que sufren estes problemas derivados da presenza de ocupas en edificios cercanos tiña que estar en funcionamento, como decíamos, como se dixo naquel pleno, neste primeiro semestre. Entendemos que todo este problema da pandemia pode retrasar moitas cousas, pero estes veciños a verdade é que están bastante disgustados. Desde os Mallos tamén se nos informou de novos casos na ronda de Nelle e tamén na ronda de Outeiro que lles están causando moita preocupación. E como xa dixemos, cando solicitamos este plan e esta oficina veciñal é necesario ter localizado cal é o tipo de ocupación, diferenciando as ocupacións delictivas das outras das persoas que realizan por razóns de necesidade, pero sempre defendendo que os veciños teñen dereito a sentirse seguros e que a convivencia non pode poñerse en risco. É boa noticia que a Fiscalía da Coruña abra dilixencias polas ocupacións na Zapateira, pero non debería deixar de lado o problema da Agra, que vende xa atrás, dende hai moitos anos, e o barrio máis castigado por estes feitos. A todos nos gustaría que este plan non tivera que poñerse en marcha, que non se tuvera que facer. Significaría que na cidade non habería ocupacións ilegais e que todo o mundo estaría vivindo legalmente de forma digna, pero non é o caso. Lamentablemente, necesitamos protexer os que se ven máis afectados por as conductas, sobre todo incívicas. Gracias. Señora Martínez, o Concello está traballando, como lle decía, temos competencias para actuar con aquelas persoas e familias en risco de exclusión social, ás que poder ofrecer alternativas habitacionais por medio de diferentes programas. E con ese fin traballamos co equipo municipal de inclusión social, co equipo municipal de atención a urxencias sociais, a través dos SEMUS en colaboración coa Cruz Vermella e tamén en coordinación con entidades como Padres Rubinos, entre outras. Hai un amplo abano de opcións para persoas en teito e, como vostede sabe, é complicado actuar en todos os casos, non por falta de vontade da nosa parte, senón porque hai persoas que con unha situación persoal e sanitaria detrás que moitas veces non aceptan as propias alternativas que se lle ofrecen. Esa é tamén a crúa realidade. O Concello sempre actúa coas familias con menores que carecen de medios para procurarse unha vivenda ou se atopan nunha situación de exclusión. Evidentemente, o Concello non pode obrigar as persoas a recibir atención. Cando hai unha situación de risco, tamén se comunica a menores e á propia Xunta de Galicia. Este Goberno entende que é preciso darlle unha solución habitacional a persoas en risco de exclusión, sen dúbida. E tamén, vamos a falar claro,
consideramos que é preciso salvagardar os dereitos dos propietarios. Vostede pon sobre a mesa unha situación que estamos a coñecer día a día e sobre a que hai que falar con absoluta claridade. Hai que actuar con axilidade e con contundencia cando esa propiedade é obxecto de violencia. A violencia, como di moitas persoas, se manifesta non dun único xeito, se manifesta de moitos. A propiedade privada é un dereito constitucional e nós defendémolo sen ningún tipo de fisuras. E, ademais, non só apoiaremos os cambios legais necesarios, sino que, dende aquí, pido formalmente que se fagan os cambios necesarios porque, desde logo, o que se debe de facilitar a protección do dereito á propiedade privada. Que os legítimos propietarios dun ben non se vexan desposuídos pola acción de outras persoas. A Lei de Desahucios Exprés, a priori, conseguiu acortar os tempos e facilitar a devolución das vivendas aos seus propietarios. A vía da demanda civil agora é certo que é máis áxil, pero, bueno, o que é o marco teórico, que hai que acreditar pois en 5 días a existencia de algún título xurídico está condicionado pola carga de traballo dos xuzgados e porque primeiro ten que ser admitida a demanda. Esta lei, que no seu momento fora recurrida por Podemos, foi respaldada polo propio Tribunal Constitucional que desestimou aquel recurso. Defender a propiedade privada para algúns parece que é algo extraordinario. A Constitución hai que vela no seu conxunto, non só por partes e non só os anacos que lle interesa a cada quen. O dereito á propiedade privada é algo que, desde logo, vai a ter sempre a nosa defensa e o que é impresentable ver o que estivemos vendo na nosa cidade nas últimas semanas. Absolutamente impresentable. Polo tanto, que se produzcan os cambios legales para que o que non se poda é consentir que unha panda de delincuentes ocupen propiedades privadas, porque o dereito á propiedade privada debemos de defendelo e non temos que ter ningún tipo de contemplación nese sentido. E se lle pode chamar de moitas maneiras, pero para min son delincuentes. Moitas grazas, señor Laje. Segunda pregunta, señora Martínez. Grazas, señora alcaldesa. A pregunta é se se tiveron recentemente ou se están tendo contactos coas diferentes aerolíneas para que sigan medrando e aseguren a súa continuidade aquí en Alvedro. Sí, desde a miña recente incorporación á Concellaría de Turismo, sí, foi das primeiras cousas que se fixeron unha vez que se empezou a escoitar que as compañías empezaban a operar na desescalada e que unhas delas están aquí. Sí, se fixeron xa algúns contactos con elas. Grazas. Consideramos que é urxente darlle saída aos convenios e cumprir o pactado. Quería saber tamén se lle pagou a Volotea ou canto lle debemos, porque se non pagamos van seguir. Os feitos están aí, Volotea non apostou por nós este verán, podendo facelo. Estamos fora do seu plan e da súa programación do próximo verán, do 2021, estou a falar. Non quere decir que se vayan a ir, pero o risco existe. Hai uns días a aeroliña cargou a programación para o verán de 2021 e o aeroporto da Coruña non está nesa programación pero si está na maioría das rutas que están con vos con Volotea. Quizáis máis grave aínda sexa que tampouco está cargada a temporada de inverno deste ano 2020. Terá algo que ver con que non estean cargados os voos en que o Concello non cumplirá coa súa parte? Pregúntelle tamén. O que limos a semana pasada en prensa é simplemente que Volotea empezaba a operar os voos que xa tiña acordados, os voos que xa estaban cargados, pero a realidade é que, como dicía, xa están programando no resto de aeroportos e Alvedro non aparece no seu plan. Temos que entender que se van ir para Santiago porque non fruntifican as conversas, urxe que se poñan as pilas, porque non fan como o resto de concellos que van sacando xa os convenios. E de Vueling, pedir agora un segundo avión basado é utópico. Con Vueling urxe estar en riba deles conversas e máis conversas, saber cales son os seus plans, cales son as súas previsións para a Coruña, cales son as súas necesidades. Un bo exemplo de xestión, por exemplo, é o que están facendo en Asturias. Alí as conversas son continuas con Vueling. Non se pode esperar a que venza o convenio, ten que ser un traballo continuo, un traballo de fondo. O certo é que a situación que nos encontramos agora é moi complicada, agravada pola pandemia e todas as restriccións de mobilidade que conleva e cun Concello que non dá sacado adiante os convenios coas aerolíneas, co agravante de que Santiago terá moitísima forza co gallo do Xacobeo.
Por que as aerolíneas apostarán por Coruña tendo máis apoios en Santiago a só 60 kilómetros? Creo que unha boa idea para que as relacións fosen máis fluídas aquí nesta cidade podería ser, por exemplo, que o Consorcio de Turismo, que permanece independentemente do goberno, estea o concelleiro que estea, do goberno que estea, se faga cargo destas cuestións da relación continua coas aerolíneas, ou mesmo unha entidade alternativa, como pasa, por exemplo, en Bilbao, e que dá moi bons froitos. Ou tamén aquí podíamos apoiarnos na Cámara de Comercio, que despois sexan vostedes, sexa o goberno o que entre no tema económico, pois é o comprensible, pero creo que as relacións poderían levarse pois a través deste tipo de consorcios ou empresas. É unha boa idea que podería facilitar o sempre complicado diálogo coas aerolíneas e como presidente do consorcio, pois gustaríame que o valorase. Moitas grazas. Gracias, señora alcaldesa. Efectivamente, si algo é prioritario para este goberno municipal é precisamente que Albedro non só non merme, senón que medre. Eu, cando tomei posesión, cando delegaron en min as competencias do turismo, o primeiro que fixen foi estudiar precisamente como están estes temas. Hai temas moi complexos que dificulta a propia situación da pandemia, pero eso non quita que xa fixéramos contactos directos precisamente para establecer, un deles, eu non o quería nomear precisamente por non malfacer aos outros, pero, era con Volotea precisamente porque nos coñecimos as súas intencións pola prensa. Tampouco nos parecía, lóxico, pero non pasa nada. Eu son, como di, que quere que sexa a nosa alcaldesa unha persoa proactiva, o Consorcio de Turismo ten que serlo tamén. Vamos traballar desde o Consorcio co turismo, co que xa tamén tiven varias reunións precisamente bastante operativas, entre outras cousas tamén para fortalecer, plantexar algunha base operativa de algunha compañía que está plantexando precisamente onde poñela, independentemente que os calendarios dos voos que saíron precisamente para a Lavacolla saen tamén por unha certa política que se nos explica directamente desde a compañía e que non entramos aquí en detalles, pero que se trata de uns movimentos temporais. A partir de aí, evidentemente, coas desescalada e xa nas fases nas que podamos, trataremos de orientar, resolver todo o que haxa pendente de resolver e de orientar precisamente coas compañías, no eido de que Albedro siga na senda que, non é negable porque aí están os datos, de crecemento que tiña ata que empezou a problemática do COVID e instando tamén a que eso provoque ese novo plan director do aeroporto que xa está superadísimo precisamente polo crecimiento que ten, pola presión tanto do turismo, da Cámara de Comercio, do Porto, das grandes empresas e, por suposto, da política que vai aplicar este goberno municipal. Aí tamén contaremos con todos, desde o Consorcio e desde o propio Pleno, porque precisamente é unha cuestión estratégica, xa non só económica, senón tamén social, colocar desde o Consorcio e desde o aeroporto e desde a potenciación dos voos e das diferentes rutas a Coruña moito mellor posicionada no mapa do mundo. Esa é a intención e con iso iremos traballando e informando correspondentemente. Moitas grazas, señor Borrego. Señora Martínez. Turno xa para o Bloque Nacionalista Galego. Primeira pregunta relativa ao convenio co CHOAC. Señora Beira. Grazas, señora alcaldesa. Considera o Goberno local aceptáveis as exixencias da Xunta de Galiza o Concello da Coruña para a construción do novo CHOAC? Gracias, señora alcaldesa. Señora Beira, este Goberno entende que a mellora nas infraestructuras sanitarias da cidade é esencial para a Coruña e para a mellora da calidade de vida dos seus veciños. Polo tanto, entendemos que debemos de manter a colaboración institucional, pero tamén entendemos que as exixencias da Xunta de Galicia deben de ser estudiadas de forma pormenorizada e iso é o que estamos facendo. Onte tivemos a demostración de que o convenio para a ampliación do CHOAC ou o novo CHOAC, como dan chamarlle a Xunta de Galiza, é unha ferramenta electoral máis para o Partido Popular. Así o puidemos comprobar onte nunha rolda de prensa unilateral ofrecida pola Conselleira de Infraestructuras da Xunta de Galiza e polo Conselleiro de Sanidade, na que detallaban cuestións relativas á proposta de convenio remitido ao Concello da Coruña. Segundo esta proposta, o Concello tería que confinanciar a ampliación do CHOAC cun desembolso de 22 millóns de euros.
12 para a adquisición de solo e 10 para os accesos. E digo yo desde xa, como xa o dixen no anterior pleno. Desde o BNG opoñémonos a este modelo. Estamos a falar dunha infraestrutura de carácter supramunicipal, nunha competencia íntegramente do Goberno galego e, polo tanto, tería que ser financiada íntegramente pola Xunta de Galiza. Podemos entender que os viarios os construa o Concello, porque non van ser de uso exclusivo do hospital, senón que van dar servizo aos barrios da cidade e ás coruñesas e coruñeses en maior medida. Mas o que non é comprensível é que sexa o Concello da Coruña quen teña que mercar o solo para ampliación do hospital, cando estamos a falar dunha infraestrutura supramunicipal. Non ten ningún sentido que o Concello pague a ampliación do hospital facéndose cargo desa compra de solo. O concelleiro de Urbanismo e Infraestructuras, o señor Villoslada, mencionou outro día o caso do convenio ao que se chegou en Pontevedra. E vaia por onde tamén o mencionaron onte os dirixentes da Xunta de Galiza na súa rolda de prensa. Pero non é igual o convenio. En Pontevedra o Concello pon 4 millóns de euros só para os viais do hospital. Aquí pídennos máis do quíntuplo. Mas o problema é que ás veces, cando dá un dedo, collenlle o brazo. E hoxe en día semella ver na Boa Vila, en Pontevedra, cuestións pendentes que non estaban recollidas no convenio e aclaradas no acordo que se lle están a exixir precisamente ao Concello de Pontevedra. O Goberno de Feijóo está a presionar o Goberno local para que poña diñeiro en políticas que non son de competencia municipal, sino de competencia exclusiva da Administración galega. Nós o que lle pedimos a este Goberno é firmeza, disposición para acadar as solucións precisas para os problemas das coruñesas e dos coruñeses con todas as administracións públicas, por suposto, mas tamén compre que o Goberno local lle exixa a Xunta de Galiza que exerza con todas as da lei as súas competencias. En ese sentido, o Goberno de Feijóo debera centrarse en solucionar o déficit en servizos e profesionais que hai nos Sergas na nosa área sanitaria, que existen na atención primaria, nos centros de orientación familiar, no Hospital de Oza, que desmantela camas durante o verán no Choac ou que acabe coa precariedade laboral das e dos profesionais sanitarios. A Xunta debera de atender as súas obrigas e non dedicarse a obrigar aos concellos a asumiren competencias que non lles corresponden. Este Goberno local debera ser altamente exixente para que a sanidade pública da nosa cidade non só se ofreza en edificios novos ou lavados con perlán, senón con persoal e medios abondo. Sí, señora Beira, recollo as súas suxerencias e o seu posicionamento firme en defensa dos intereses da cidade, que neste caso é coincidente, como en moitas outras ocasións, co do Goberno municipal, que, en calquera caso, o que pon de manifesto é que o desbloqueo dos equipamentos e infraestructuras da cidade, as inversións desta cidade, nunca van a quedar por nós. Nós entendemos que a Coruña é a cidade galega coa maior oferta de servizos sanitarios, pero tamén unha das poucas cidades galegas que non conta cun hospital renovado e adaptado aos novos tempos e ás novas necesidades. O Choac é, sen dúbida, un baluarte da sanidade pública e un centro de referencia a nivel nacional e internacional en ámbitos, sen ir máis lonxe, como o dos trasplantes. Pero iso non quita que, co paso do tempo, as instalacións teñan quedado en gran parte obsoletas. E esa actualización, sen dúbida, tiña que ter chegado antes, pero nós non imos a poñer a trancos a súa materialización agora. Canto antes se leve a cabo, millor, porque a cidade merece servizos sanitarios públicos e de calidade. Sin eles, xa o vimos todos durante estes meses, as cousas terían sido de outra maneira, máis duras aínda do que xa foron. É evidente que a sanidade pública precisa un pulo en Galicia e tamén na Coruña. E nós, dende logo, respaldaremos todo aquilo que contribúa a mellorar a sanidade. O Goberno municipal xa está traballando coa Xunta para facilitar a tramitación urbanística, dándolle prioridade, con entendemento, con seguridade. E máis, quero destacar aquí que se está priorizando e hai un relevante traballo realizado por parte da Consellería de Urbanismo que, desde logo, deixa de manifesto a vontade clara deste Goberno de cooperar. Pero tamén é certo que este Goberno está estudiando a proposta de convenio feita pola Xunta de Galicia, un documento que é complexo e que temos que ser especialmente rigurosos para que as cousas se fagan ben. Solicitáronse informes á Intervención Municipal, á Secretaría Xeral, ao Servicio de Xestión Tributaria, á Asesoría Xurídica, para estudar a documentación presentada
pola Xunta de Galicia. Teremos que seguir traballando co Goberno galego para atopar a mellor forma, a menos gravosa para os intereses do Concello, para conseguir que se poña en marcha a renovación do CHOAC, e o imos a facer sempre dende a lealdade institucional. Pero quero recordar hoxe aquí que o aforro neto, que é a magnitude que reflexa a diferencia entre os gastos e os ingresos correntes, e sirve, ademais, de fonte de financiamento para os investimentos municipais, situouse entre o ano 17 e o ano 19 entre 27 millóns e 9,6. Polo tanto, cabe decir que a proposta que fai a Xunta ten que ser estudiada en detalle, con rigor e tendo en conta tamén, fundamentalmente, os intereses da facenda municipal. Eso non vai impedir que haxa entendemento. E remato, non vai impedilo, pero só por poñer un exemplo, a proposta que fai a Xunta a día de hoxe non se axusta á Lei Xeral de Subvencións e, polo tanto, haberá que negociar os termos económicos e o encaixe legal. Moitas grazas, señor Laje. Seguinte pregunta do Bloque Nacionalista Galego. Aproveitamos para saudar e dar a benvida a esta tribuna de invitados os familiares e amigos de Diego Bello. Ten a palabra o señor Jorquera. Moitas grazas. Antes de formular a pregunta, tamén saudamos en nome do Grupo Municipal do BNG os familiares e amigos de Diego Bello presentes na tribuna. Formulo xa a pregunta. Tras a declaración institucional Xustiza para Diego, aprobada polo Pleno do Concello da Coruña o pasado 5 de marzo, emprendeu ou vai emprender o Goberno municipal novas accións para demandar o esclarecemento dos feitos e a depuración de responsabilidades polo asasinato de Diego Bello? Sí, señor Jorquera. Compartimos a súa preocupación, a reflexión que vostede acaba de facer. Non podemos consentir que actos desta índole queden impunes. E como demócratas que somos, tampouco podemos consentir o comportamento arbitrario e despótico de determinados poderes públicos. É evidente que, unha vez máis, nos vamos a topar vostede e moitos cidadáns de ben desta cidade pedindo, exixindo que se faga xustiza con Diego Bello. Grazas. Tras a aprobación daquela declaración institucional hai novedades, por eso formulamos esta pregunta. A primeira novidade é que o Goberno Central, en resposta a unha pregunta do BNG no Congreso, informou das reunións mantidas pola diplomacia española cos secretarios de Interior e Xustiza de Filipinas, dos contactos mantidos coa Comisión de Dereitos Humanos daquel país e de que, en virtude desas xestións, en Filipinas están en marcha 4 investigacións, a de Asuntos Internos da Policía, a do Ministerio de Interior, a do National Bureau of Investigation e a da Comisión de Dereitos Humanos de Filipinas. E teño que decir que nos parece moi ben, pero non abonda. Sabe vostede que hai un refrán que di se queres que algo non funcione, crea unha comisión. Tamén se podería dicir se queres que algo non se resolva, abre unha investigación. Enténdame. Non discutimos a necesidade de investigar o sucedido. É condición necesaria para esclarecer os feitos e depurar responsabilidades. Pero, tendo en conta as características do réxime filipino, todos sabemos que se non hai unha presión política sistemática e permanente, as autoridades daquel país poden usar a apertura formal desas investigacións como unha manobra de distracción, un pretexto para ocultar a súa falla real de vontade de chegar até o final e de que se faga xustiza. Porque, como dicía ao principio, tras a aprobación da declaración institucional do 5 de marzo, hai novidades. E a segunda novidade é que, a raíz da pandemia, Rodrigo Duterte, o presidente de Filipinas, deu orde á policía de disparar a matar a quen viole a cuarentena. Ese é o problema. O problema é que o presidente de Filipinas é un pistoleiro, un auténtico gánster que convirtiu a policía en auténticos escadróns da morte con licencia para matar. A propia Comisión de Dereitos Humanos da ONU estima en 30.000
o número de persoas mortas pola actuación policial. Por iso, non abonda con que o Concello aprobe unha declaración institucional. É necesario acompañar esa declaración de xestións e accións políticas sistemáticas para que o asesinato de Diego non quede no esquecemento e, moito menos, non quede impune. E iso é o que lle pedimos ao Goberno municipal para que, de verdade, dunha vez por todas, haxa xustiza para Diego. Moitas grazas. Sí, señor Jorquera, comparto o tono, o fondo, e lle podo dicir que o Goberno, coa nosa alcaldesa a cabeza, dende o primeiro minuto, está na tarefa que vostede nos invita de forma permanente, non é só hoxe, tamén quero recoñecelo aquí neste pleno, a especial preocupación que ten manifestado vostede como voceiro do BNG, porque o Goberno é certo que amosou e amosa e amosaremos a repulsa por o que é un crime completamente execrable cometido pola policía filipina. Un asasinato que non debe e non pode quedar impune. É certo que o 5 de marzo se deu conta neste mesmo salón dunha declaración institucional solicitando xustiza. Mantemos un por un os mesmos termos que entón se defenderon. Consideramos que non só Diego Bello foi asasinado do xeito máis vil por axentes policiais filipinos, senón que, ademais, se tentou manchar o seu nome, cunha acusación que a día de hoxe non se sostén en ningún tipo de proba. Non puido haber lexítima defensa por parte dos axentes que acabaron coa súa vida cando Diego Bello, según os datos revelados pola autopsia, nunca disparou un arma. Non era, polo tanto, como acusaron, nin traficante de drogas, nin consumidor, de novo, segundo revelou unha autopsia. E este Goberno tense dirixido á delegación do Goberno en Galicia para que o Estado exixa as necesarias responsabilidades a Filipinas, co fin de que este brutal crime non quede impune. Ademais, o Concello trasladou e a alcaldesa, en primeira persoa, púxose en contacto co persoal diplomático español nese país para que se promovera unha investigación independente. Non hai outra forma de facelo, señor Jorquera, a investigación ten que haber. Outra cousa é que estemos diante dunha situación na que teñamos unha desconfianza absoluta despois do que vostede acaba de relatar aquí e xa coñecemos. Estas mesmas peticións, ademais, foron remitidas tamén ao Defensor do Pobo para que se exerceran todas as accións co fin de que se imparta xustiza. Por suposto, este Goberno ten claro que non o vai a resolver o Concello da Coruña, pero a nosa obriga moral e ética é facer o que estamos a facer, que defender con presión, con xestións, que poida haber un esclarecemento e que se faga xustiza. E hoxe, o igual que fixo a nosa alcaldesa noutras ocasións, quero decir que o Goberno está comprometido e ten unha posición clara a este respecto. Queremos trasladar unha vez máis a nosa solidaridade coa familia de Diego Bello, ofrecendo todo o apoio posible e facendo todo o que está na nosa man, sabendo que a man do Goberno municipal ten limitacións en Filipinas, pero tamén sabemos que o que non debe de caer no olvido é que debemos de seguir exercendo presión e, polo tanto, ese é o noso compromiso. Compromiso que non só nos reitera vostede hoxe aquí, senón que teño que recoñecer, ademais, que o ten feito noutras ocasións e noutras comisións deste Concello. Polo tanto, decirlle que compartimos a petición e que seguiremos traballando nesa dirección. Moitas grazas. Moitas grazas por acompañarnos hoxe aquí en moitos ánimos. Seguinte pregunta do Bloque Nacionalista Galego sobre o antigo cárcere. Señor Jorquera. Non, señora Beira, adiante. Sí. Iniciou xa o Goberno municipal os trámites para solicitar a declaración do antigo cárcere provincial como ben de interese cultural? Gracias, señora alcaldesa. Como bien sabe, señora Beira, la Concejalía de Memoria Histórica es de reciente creación. Como primera medida fue conformar el Consello da Memoria Democrática y de ahí se constituyeron dos comisiones de trabajo. La Comisión para la Eliminación de la Simbología Franquista de nuestra ciudad y la Comisión para la Declaración de Interés Cultural de la Casa Cornide.
También es cierto que en pleno de este ayuntamiento se aprobó una moción para solicitar la declaración BIC de la antigua cárcel provincial. Los trámites de dicha declaración se han visto retrasados, no por falta de interés, sino porque la situación del estado de alarma nos ha condicionado a todos y ha retrasado los trámites. Pero en ningún momento imagine que este tema está olvidado y no es de interés para este Gobierno. Sí, o 17 de maio coñecemos polos medios de comunicación que o Tribunal Supremo desestimara o intento do Concello da Coruña de anular o convenio asinado polo Goberno de Francisco Vázquez en 2005, polo cal a Administración local tería que pagar 1,1 millóns de euros se quixese adquirir o antigo cárcere provincial. Unha cadea que foi edificada nos anos 20 do século pasado sobre un terreo de propiedade municipal que debería reverterse ao Concello en caso de que o penal deixase de funcionar como tal. O convenio asinado en 2005 era lesivo para os intereses do Concello e carecía de lóxica, a non ser que se quixese facer caixa vendendo o inmóvel ou facendo aí, como se chegou a dicir, un parador nacional. Pero, en todo caso, non quero empregar os segundos que teño en falar do Antigo Testamento nin das escrituras sánscritas preindoeuropeas, senón do que se pode facer agora logo da sentenza do Tribunal Supremo. Desde o BNG volvemos reiterarlle ao Goberno local que, en calidade de interesado, tal e como fixo no seu día o Concello de Oviedo, lle solicite á Xunta de Galiza a declaración do antigo cárcere provincial como ben de interese cultural. Isto, en primeiro lugar, porque o cárcere, ben o saben todos, está nunha situación crítica. E unha das maneiras que ten o Concello da Coruña de obrigar á Sociedade de Infraestructuras e Equipamentos Penitenciarios, ou sexa, a Administración do Estado, de manter e abrir o cárcere ao público, de non deixar que caia máis, é solicitando esta declaración. E xa o teño dito aquí noutras ocasións, o antigo cárcere provincial ten un valor arquitectónico elevado, porque non quedan moitas prisións con estrutura panóptica no Estado, mas tamén ten un valor fundamental, que é o da memoria histórica, e que se perdería se o cárcere acaba definitivamente en ruína. Memoria histórica das persoas que alí estiveron privadas de liberdade polas súas opinións políticas. Se este é un goberno progresista, debe demandarlle tamén e non esgotar a vía política da negociación co titular do inmóvel, tamén o autochamado goberno máis progresista da historia, que manteña a memoria das presas e dos presos políticos da ditadura que estiveron na prisión provincial da Torre. Se non queremos que a historia se repita, se queremos que a xente coñeza a nosa propia historia, edificios como o do cárcere non poden desaparecer. Pedímoslles firmeza, convicción e acción para que o cárcere non se convirta nunha ruína sen volta atrás. Señora alcaldesa, gracias. Básicamente estoy de acuerdo con usted. No cuestionamos la necesidad de avanzar con más rapidez la concreción del acuerdo plenario para la declaración BIC, sin olvidar los últimos acontecimientos, ya que ahora tenemos una sentencia judicial en favor de Serpis, que el Concello debe pagar 1.200.000 euros, si quiere hacerse con su titularidad. Es urgente definir qué queremos hacer con este espacio en un lugar privilegiado. Y, por último, ver si el Concello tiene pulso financiero para acometer en solitario la recuperación de una infraestructura que supondrá una gran inversión. Eso requerirá una gran altura de miras y de evidente realismo por parte de todos. Y desde esta concejalía seguiremos trabajando para encontrar alternativas para conseguir que este espacio tan relevante para la memoria histórica de nuestra ciudad pueda ser recuperado como merece. Les emplazo, pues, a constituir una mesa de trabajo para abordar todas estas cuestiones en conjunto. Gracias. Moitas grazas. Remata xa o turno de preguntas do Bloque Nacionalista Galego. Pasamos ás preguntas da Marea Atlántica. Primeira pregunta. Señor Lema, é súa. Está sobre a creación de emprego. Sí. Ah, veña.
Adiante. Non tiña clara cal era a orde das preguntas, pensaba que iba noutro lugar. Que medidas tomou este Goberno para impulsar a creación de emprego? Gracias, alcaldesa. El Plan de Reactivación Económico y Social da Coruña. Moitas grazas, concelleira. Coñecemos esas medidas. Básicamente pensamos que son medidas semellantes ás que se viñan levando a cabo, tanto a proposta de novos cursos de formación como suplementar programas que xa existían de pagamento de cotas autónomos e outros certamente novos, non, como onde se incorporaba tamén o pagamento de cotas de seguridade social e unha, ademais de promoción, de pagamento, de impulso de emprego directamente desde a Concellería. Nos pensamos que tal vez a Concellería de Emprego non tivo todo o protagonismo que debería ter neste tempo de crise. Non pensamos, sospeitamos que nin sequera foi a vontade ou responsabilidade da Concelleira, senón que probablemente obedeza a cuestións de equilibrios internos do Goberno, pero sí pensamos que a futuro é necesario darlle, digamos, un maior impulso á promoción do emprego e, por tanto, a promoción económica da nosa cidade, non? Non se trata de levar adiante medidas e programas novos por unha ansia de novidade, senón porque o tempo de excepcionalidade así o require. Neste sentido, nós pensamos que é un erro a cancelación do convenio coa UDC, un convenio no que de alguna maneira se procuraba precisamente buscar un xeito con outros actores da cidade de ordenar cal debe ser o rumbo futuro da economía da nosa cidade. Nós pensamos que, por suposto, o Concello ten que xogar un rol protagonista e heredado nesta cuestión. Pensamos que a aposta pola innovación, a aposta pola tentativa para crear e fixar industrias na nosa cidade ten que ser unha prioridade e, por iso, contar con socios como, por exemplo, a Universidade da Coruña que poden achegar unha peza fundamental como é o que ten que ver coa investigación, co investimento en investigación e desenvolvemento é esencial e consideramos que tal vez non foi un acerto prescindir deste socio, non? En todo caso, esta competencia tanto de promoción económica como de emprego que ten a súa concellería non pode ser neste momento delegada nin apagada. A vostedes corresponde liderar de alguna maneira mancomunadamente co sector privado e tamén, por suposto, co que citamos antes coa propia universidade, cal debe ser o rumbo que debe seguir a Coruña no futuro. Pensamos que esta crise vai poñer en cuestión moitísimas cousas da nosa política económica ata agora. Sen dúbida, o monocultivo que se citou antes do sector terciario, non únicamente do turístico, pero si do terciario é unha delas, non? E a necesidade de avanzar para unha economía resiliente, unha economía do século XXI e unha economía intensiva en creación de emprego. Neste sentido, a cidade da STIC non responde a todas estas demandas. Responde a unha delas, pero non a todas elas. Pero sí, pensamos que é necesario que este Concello non abandone a compaña e a man da Universidade da Coruña e que lidere ou aumente a súa presenza e a súa interlocución co resto dos sectores sociais para avanzar para esa economía do século XXI resistente e creadora de emprego que, sen dúbida, estou seguro de que vostede comparte como obxectivo. Gracias. En el pleno de este lunes se ha aprobado un modificativo para llevar a cabo un plan ambicioso, el PRESCO, en el que quiero destacar la línea 2 de apoyo al mantenimiento de la actividad económica a autónomos y pymes por 4.400.000 euros, la línea 4 de subvenciones a autónomos y micropymes para el pago de intereses o la transformación digital para implementar innovación a la empresa local tan necesaria para hacerla competitiva. Además, desde la Concejalía de Empleo hemos trabajado en el mantenimiento y tramitación urgente de los convenios con diferentes entidades para fomentar el empleo y el asesoramiento a las empresas e ideas emprendedoras de la ciudad, plan de contratación de empleo y empresa para la dinamización empresarial en la ciudad en torno a 1.200.000 euros, teniendo en cuenta la línea 22 EDUSI de reforma del Centro Cívico del Birloque y creación de aula de informática, el proyecto Coruña Suma, 3 equipos en 3 barrios de la ciudad, Rosales, Sagrada Familia y El Viña. El objetivo es trabajar con más de 3.000 personas desempleadas y la inserción del 60% al finalizar el programa. Este proyecto supuso además la contratación de formación por valor de 2 millones de euros a empresas de formación de la ciudad.
elaboración de píldoras formativas en la activación de la búsqueda de empleo incorporadas a la web municipal, entre otras, Planifica tu búsqueda de empleo, Smartphone para la búsqueda de empleo, diseño de un catálogo de formación dirigido a personas desempleadas, priorizando los colectivos más vulnerables, que contienen otras actuaciones como nuevos sectores profesionales, las nuevas tecnologías en la búsqueda de empleo. Ofertamos 500 plazas de formación online con oferta de 75 cursos que se agotaron en 4 horas. Tramitación de subvenciones a la Xunta de Galicia para la promoción de empleo en torno a 850.000 euros, subvención IOVE, solicitud de obradoiro de empleo para huertos urbanos. Y durante el confinamiento mantuvimos contacto con más de 30 entidades sociales, económicas, sindicales, para que trasladasen sus propuestas para paliar los efectos de la crisis del COVID-19. Atención e información laboral, gestionando consultas de orientación online a más de 1.000 personas desempleadas y ofertas de empleo para los sectores que mantuvieron actividad, reponedores, dependientes de alimentación, personal sociosanitario, gestión de almacén. Intermediación laboral y asesoramiento online. Se contactaron con 86 empresas da Coruña para informar de la continuidad de nuestras actividades mediante el teletrabajo, la bolsa de empleo y el servicio de intermediación laboral. Elaboración y difusión de 5 píldoras informativas, taller de subvenciones y ayudas al emprendimiento. También se realizaron análisis de las principales medidas aprobadas en relación con el COVID-19, estatales, autonómicas y locales. También señalar que en la provincia de A Coruña el tirón de la construcción ha permitido crear empleo y se produjo un descenso en el número de desempleados. Hay que señalar que desde la Concejalía de Urbanismo se concedieron cerca de 600 licencias. Pues, en resumen, convenios, formación, orientación laboral y plan de reactivación. Gracias. Moitas grazas, señora Martínez. Seguinte pregunta da Marea Atlántica. Señor Martínez. Que medidas tomou o Goberno local para paliar a crise no sector da cultura? Gracias, señora alcaldesa. Como bien sabe, señor Martínez, el pasado martes tuvimos una comisión de Educación y Cultura informativa donde se desglosaron minuciosamente todas las medidas que tomó el Gobierno local con la alcaldesa Inés Rey liderando toda esta batería de medidas para paliar la crisis del sector cultural, que básicamente pasó a resumir. Como no podía ser de otra manera, se tomaron también todas las medidas de seguridad y se han ido aplicando los protocolos de higiene necesarios en los recintos que gestiona la Concejalía para que la desescalada tenga las garantías necesarias. Debo agradecer públicamente el esfuerzo implementado por la Concejalía de Medio Ambiente, a Esther Fontán y a su equipo para que los recintos estuvieran desinfectados y estuvieran en condiciones óptimas para su reapertura, y a todos los trabajadores del concello y empresa que trabajan con por la buena disposición y sensibilidad para luchar contra esta pandemia. En cuanto a la programación, se ha trasladado al último cuatrimestre del año y para el 2021 para que no tenga que cancelarse ningún espectáculo. Solo ha habido 17 cancelaciones en el INCE sin ningún coste para el concello, y aclarar que estas cancelaciones son a petición de los artistas o empresas, no del concello. Se han mantenido los contratos con los trabajadores de empresas externas, adaptando su actividad para seguir cobrando sus salarios. Hemos hablado con la mayoría de los artistas y empresas culturales para conocer sus inquietudes, sus necesidades y obrar en consecuencia con una programación adaptada a sus necesidades. Y hemos dotado de 910.000 euros de línea de ayuda al sector cultural con el plan Presco. Señor Celemín, non sei se logo me vai volver responder no tempo que lle queda, espero que sí. É a terceira vez que lle pregunto en menos de un mes exactamente o mesmo, e non é nada persoal, é que non perdo a esperanza de que algunha vez me responda algo mínimamente tranquilizador para os traballadores e as traballadoras da cultura. A primeira vez que lle preguntei como pensaba afrontar o impacto do coronavirus no sector da cultura foi o 11 de maio, 2 meses despois da declaración do estado de alarma. Fíxeno no Consello Reitor do INCE, órgano que preside a señora Rei e do que vostede é vicepresidente. Avisei antes para que preparase a resposta e no debate ou no intercambio expliqueille o que sabe calquera que consulte os informes do Observatorio da Cultura Galega, aínda que sexa en diagonal. A saber,
que a cultura, ademais do seu valor simbólico, é do que viven miles de persoas neste país, que a cultura é un sector vulnerable, no que abundan micropemes e profesionais en réxime de autónomos, en moitos casos, lamentablemente, discontinuos, que a cultura é un sector con salarios por debaixo da media e alta temporalidade, e que a cultura é, señor Celemín, un sector, lamentablemente, moi estacional, no que máis da metade dos contratos se producen xusto agora, entre o final da primavera e o comezo do outono. O 11 de maio díxome vostede que non estaba previsto ningún recorte no INCE. Falso, señor Celemín. Díxenlle que lle estaban a cociñar un recorte de €500.000. Finalmente foi de 700.000. E grazas, porque se chega a ser polo Partido Popular e polo grupo antes coñecido como Ciudadanos, máis sería aínda o recorte. Recorte, por certo, que vai consumar vostede mañá fora da orde do día. Outra chapuza máis, fora da orde do día. O 11 de maio falou vostede moitísimo no INCE. Culpa miña por avisar. Pero non me dixo nada, pero absolutamente nada, que se pareza, non digo xa a un plan de choque para o sector da cultura, digo a unha única política pública que vai dirixida de verdade, non falo da cuestión sanitaria, a minimizar o impacto do confinamento no sector da cultura. E tampouco me dixo, aínda que yo preguntei, en que estado de tramitación estaban as convocatorias de axudas que pactaron vostedes coa Marea Atlántica en decembro para ter, como teñen, un orzamento de 260 millóns de euros en vigor, porque, señor Borrego, tal cousa como os orzamentos da señora Rei non existe. Poderá existir tal vez o ano que ven, ao mellor tamén existen os orzamentos da señora Rei e o señor Rodríguez. O que hai de momento neste Concello son os orzamentos do señor Jorquera, da señora García e da señora Rei. Como non perdo a esperanza, esta semana, na comisión, volvínlle preguntar por todo isto. Non me soubo decir a que empresa contrataron a dedo para facer ese diagnóstico do sector que o vai resolver todo. Non me contou, de novo, que pasa coas axudas que pactamos. E tampouco me dixo que vai pasar con Noroeste. Por qué? Porque parece ser, polo que me contestou, que agora é competencia do, cito literalmente, novo concelleiro de festas. Esa división de competencias e a propia consideración do Noroeste como unha cuestión meramente festiva e non como unha das maiores políticas culturais deste Concello era un erro ao principio e cada vez é un erro máis profundo. Non hai xa Dios que entenda no sector quen é responsable de que, e iso, finalmente, vai ter consecuencias negativas. E eu, sinceramente, só podo explicar ese guirigái competencial polo pouco que lles importa o sector e a política cultural. E como non perdo a esperanza, son teimudo, señor Celemín, pois hoxe volvo a reiterar a pregunta e íballe pregar que non me respondese cos mesmos lugares comuns, pero, en fin, os 2 primeiros minutos xa foron de lugares comuns. E xa que estamos, se quere aproveitar este minuto que lle queda, explíquenos tamén que pasou co contrato de adquisición de libros para as bibliotecas municipais que convocaron en maio e como conseguiu incomodar tan rápido ao gremio dos libreiros e libreiras. E se non me responde, non se preocupe, que xa respondo eu. Gracias, señora alcaldesa. Parece ser que 910.000 euros de ayudas para el sector cultural no se tienen en cuenta. Se va a convocar 180.000 euros para ayudas individuales a los artistas. Vamos a poner en marcha un bono cultural por 370.000 euros. Lo que me pregunta del INCE, los 200.000 euros para la dinamización de la cultura de la ciudad, se está tramitando. Se ha mantenido absolutamente toda la programación cultural de la ciudad. Se va a mantener las ayudas de las entidades musicales por valor de 150.000 euros. Por lo tanto, yo no sé qué dudas tiene usted, porque la rebaja que dice usted en el INCE de 700.000 euros no es una rebaja. Lo que se está haciendo es coger aquel dinero que no se va a emplear en las fiestas porque va a ser imposible poder ejecutarlo, como puede ser conciertos de María Pita, los grandes conciertos en la playa, y no se preocupe usted que igual que se hicieron fiestas el año pasado, se harán y si es necesario modificar o aumentar el presupuesto en las fiestas, se hará.
Yo no veo, está preocupado el sector cultural de la ciudad, pero tenga seguro que el Ayuntamiento apostará por este sector como nunca. Muchas gracias. Moitas grazas. Última pregunta da Marea Atlántica. Señor Martínez. Canto gastou o Goberno municipal en publicitar un plan de choque social e económico inexistente? Gracias, señora alcaldesa. Señor Martínez, creo que a pregunta é fallida porque non hai ningún plan inexistente. Antes de cumprir un ano no Goberno, o alcalde Xulio Ferreiro, nunhas datas moi similares a estas, aprobou a renda social municipal. Esa renda social que agora vai permitir mesmo rescatar a quen o ingreso mínimo vital, unha boísima noticia, non vai poder rescatar de momento. E esas son as cousas polas que algúns e algunhas estamos aquí. No mesmo período, nos primeiros 12 meses, señor Laje, vostedes priorizaron claramente outras cuestións e aplicaronlle o gasto en propaganda máis ou menos, número arriba, número abaixo, o mesmo coeficiente de revisión que os seus salarios. Dobraron, duplicaron, multiplicaron por 2. Multiplicaron por 2 o seu salario, multiplicaron por 2 o salario dos asesores e multiplicaron por 2 o gasto en propaganda. De 500.000 euros nun contrato herdado do PP, a Marea Atlántica nunca licitou un contrato de publicidade institucional, a 950.000. E en riba, este luns, contra o noso criterio, sumaron outros 300.000. Total, 1,3 millóns de euros. Duplicar o gasto en propaganda xa era discutible antes do coronavirus, pero agora, sinceramente, cunha crise social e económica en riba, é unha indecencia. Isto sí é unha indecencia, señora Neira. Igual que entrar polo lateral do Concello para non atoparse coas persoas que querían entregar hoxe cartas á alcaldesa porque as súas necesidades sociais non están a ser atendidas. Manter ou incrementar o gasto en propaganda cando a forza política que lle deu a alcaldía e os orzamentos que están en vigor lle está pedindo que moderen o gasto en propaganda, significa o que significa. Illamento, señor Villoslada. Distopía, señor Villoslada. Arrogancia, señor Laje. Sectarismo, señora Rei. Mire, señor Laje, que hoxe está moi enfadado. Por moito que se empeñe, nesta cidade non hai ningún plan de choque en marcha. Ningún. Deixen de enganar a xente que logo ven petar a porta da Marea Atlántica a preguntar en que xanela se pide non sei que axuda. Non hai ningunha axuda en vigor. O que hai é un modificativo que se aprobou este luns, que non está en vigor, e o que hai é un acordo político para lanzar unha serie de convocatorias de axudas cuxas bases están en branco de momento. E iso é o que hai 80 días despois da declaración do estado de alarma. O resto, señor Laje, é propaganda. Propaganda sobre un plan inexistente que levan facendo semanas cos cartos dos coruñeses e as coruñesas. Fíxese se será escandaloso que ata llo reprochou o señor Jorquera, cuxa temperanza sempre gaba o goberno municipal, fraco favor lle fai, por certo, voceiro do Bloque Nacionalista Galego. E mire, isto que lle pregunto agora xa llo preguntei o mes pasado, e estas son as súas respostas, esta é a amabilidade. Canto gastou o Concello da Coruña en propaganda, en calquera medio ou soporte sobre o plan de contratación ás medidas de resposta á crise do coronavirus? Resposta. A información institucional organizarase segundo as partidas orzamentadas para tal fin este ano. Pregunta. En que medios, formatos e soportes realizou estas campañas? Resposta do Goberno da Amabilidade. Nos medios de comunicación máis relevantes da cidade. Pregunta. Mediante que fórmulas de contratación? Resposta. Mediante as fórmulas que permite a legislación vixente. E así, 12 meses, pregunta a pregunta, resposta a resposta. Esta é a súa cultura democrática? Esta é a súa idea da transparencia? Esta é a amabilidade deste goberno? Pero que clase de distopía teñen na cabeza? Mire, señora Rei, un consello, cambien de rumbo, porque son o goberno máis minoritario en décadas, e tamén debo decirlle que hoxe nos deu un par de razóns para decirlle isto, canto máis autoritaria sexa a súa actitude, máis patente se fará a súa falta de autoridade. E responda, por favor, señor Laje, o que lle preguntamos, nos insistiremos aquí ou na Comisión de Transparencia ou onde faga falta ata que nos dean a información e de paso confírmenos se xa deu orde de parar as campañas de propaganda posto que hai un proceso electoral convocado. Moitas grazas. Señor Martínez, vexo que vostede sigue cabreado, é dicir, vexo que o que lles dixen no pleno do pasado luns non cambiou moito. Siguen no cabreo e non sei moi ben a que ven esta escenificación, a performance a que hoxe nos quixeron trasladar neste pleno.
En fin, eu, por respeto ao señor Jorquera, que ten moitos máis trienios que a min e experiencia política, en fin, darlle consellos do que ten que facer. O que ten que ter por seguro, señor Martínez, é que eu nunca vou escribir, como escribeu vostede un 17 de maio, o sectarismo é iso que explica que algunha xente non celebrase esta semana a aprobación do novo regulamento das escolas infantís. O sectarismo é a sumisión ao PSOE, o seu aliado histórico en Galicia. Señor Jorquera, teña a tranquilidade de que eu nunca vou escribir eso de vostedes, nin, por sorte, para o Partido Socialista temos ningún tipo de organización que estea sumisa. En fin, respetar as persoas e os representantes e respetala todos os días, non só nos días impares. Señor Martínez, os salarios son o doble, o seu tamén, e o de todos os membros desta corporación, aprobado por unanimidade. A señora Neira, cando falou de indecencia, señor Martínez, si quere vou explicar eu. A indecencia é a dos que montan chiringuitos, como os GAN, chiringuitos, para aproveitarse das necesidades da xente. Silencio, señores concelleiros da Marea Atlántica. Chiringuitos para aproveitarse das necesidades da xente. E yo explico, señor Martínez, o plan de reactivación económica non só existe, senón que foi aprobado por unanimidade. Vostedes tamén o votaron. Dixo vostede porque fan o contrario que Sabón. É dicir, con vostede funciona a psicoloxía inversa. Se lle din unha cousa, fai a contraria. Bueno, pois está ben, moito nivel. Mire, o que si lle digo é que non imos aceptar chantaxes. Non imos aceptar chantaxes. Colaboración e negociación, toda. Acordos, todos. Pero chantaxe, ningunha. Por que ameazan ao goberno? Que fixo este goberno máis que tenderlle a man a todos os grupos? O seu, en primeiro lugar, agradecéndolle sempre que teñan acordado e que teñamos negociado. Porque intentan dinamitar o bo ambiente que hai neste salón de plenos. Mire, chegaron a decir que os bonos do comercio eran un xiro á dereita. Dixeron no lunes. Pero resulta que hoxe, eso dixo a señora García, pero a señora Delso dixo hoxe que era unha proposta súa, da Marea. Pois mire, creo que ten razón a señora Delso, podo yo ler, mire, o ten aquí, non sei se o recorda. Proposta da Marea. Coñece, señor Martínez, vostede mismo, vou a ler literal. Campaña de vales de compra ou bonos de prepago para fomentar a venda directa con criterios de proximidade, implantados con éxito en cidades como Soria ou Donostia. Sabe canto lle adica San Sebastián Donostia aos bonos do comercio? 150.000 euros. E ese plan de reactivación que vostedes votan para non quedar mal, porque parece que non están de acordo, pois mire, dedícalle 1,3 millóns de euros. Ese é o xiro á dereita. Pero quen xira á dereita? O que teñen é que saber se nos días impares pensan o mismo que nos días pares. E xa está ben de vir aquí a dar leccións montando chiringuitos. Montando chiringuitos con personas que pertencen á súa coordinadora. De que están a falar? Por favor, un pouco de respeto que algúns non nacemos onte. Nada máis. Moitas grazas, señor Laje. Garden silencio, por favor, non teñen a palabra neste momento. Rematou xa o turno da Marea Atlántica. Preguntas orais do Partido Popular. A primeira sobre o deporte, señor García, cando queira. Gracias, señora alcaldesa. Considera o Goberno municipal que as bases da convocatoria de subvencións en concurrencia competitiva para a promoción e fomento do deporte do ano 2020 asústanse á realidade actual dos clubes e de asociacións? Gracias, señora alcaldesa. Se sabemos para que son as subvencións e como se teñen que convocar, sí. Quería solamente, antes, creo que es de recibo, agradecer la colaboración de todo el Departamento de Informática y del personal de este pleno cuando los concejales que estábamos por vía telemática dieron todo tipo de facilidades. Muchas gracias a todos. Señor Borrego, mire, yo no estoy aquí, yo estoy aquí como concejal de la oposición. No estoy como representante de la Xunta. Tiene usted, creo que diputados que en diversas comisiones pueden solicitar todo tipo de información a la Xunta. El que tiene que rendir cuentas es usted, yo no. Y en todo caso a los clubes, a los coruñeses,
A mí no me tiene que nombrar mi otra actividad. Me gusta que me siga. Me agrada que me siga también. A lo mejor puede aprender un poquito de eso también. Mire, señor Borrego, concejal de turismo, de fiestas y de vez en cuando de deportes. Deseo que su nueva labor sea más fructífera que lo realizado hasta ahora en su concejalía. Después de un año de mandato, nos preguntamos, y se preguntan los coruñeses si el tejido deportivo se lo traslado como club. ¿Existe un plan municipal de deportes? Ya vemos que no. ¿Se ha creado el Consejo Municipal de Deportes? Tampoco. ¿Existe una nueva regulación de uso de instalaciones deportivas que ha comprometido usted por activa y por pasiva la señora alcaldesa y que dentro de 15 días va a vencer su compromiso? Tampoco. ¿Tenemos alguna infraestructura deportiva nueva? Tampoco. ¿Tenemos los convenios deportivos firmados con 44 entidades? Tampoco. Esa es su realidad. Ciñéndonos a la pregunta realizada, la presentamos obedeciendo a dos principios, el compromiso y la corresponsabilidad. El compromiso con la problemática actual que está afectando a todo ese sistema deportivo y a la corresponsabilidad de contribuir a un nuevo paradigma en el deporte coruñés que precisa una recuperación socioeconómica. La base de nuestra estructura deportiva se concentra en el tejido asociativo, que con la llegada del COVID ha tenido que frenar en seco, en cierre de instalaciones y en suspensión de competiciones. Entendemos también necesario acompañar y tomar medidas para nuestros clubes, responsables del desarrollo de nuestros jóvenes y que contemplen la educación deportiva por su potencialidad para la cohesión y de la inclusión social. Quiero que me escuche bien, señor Borrego. Mire, un concejal de deportes necesita disponer de la mayor y de la mejor información para minimizar los peligros. Este proceso de estudiar, de diseñar y de registrar con exhaustividad, con precisión y con la máxima calidad todos los posibles factores que pongan en peligro al sector deportivo, hará tomar usted decisiones oportunas, concretas y con certidumbre. Esta manera de actuar, esta metodología de actuar en su área, lamentablemente no la vemos, no está consiguiéndolo. No hay preguntas que se las digo yo, se las voy a hacer de clubes. ¿Cómo es posible lanzar una convocatoria de ayudas cuando existen factores que no van a permitir a este tejido solicitar un programa porque sencillamente no lo van a poder ejecutar total o parcialmente? ¿Cómo es posible realizar un campamento deportivo si ustedes aún no disponen del protocolo de dotación para instalaciones deportivas y están pidiéndole a las entidades que dejen su monitorado cuando están compitiendo con ellos? Por eso, nosotros, y le quiero decir una cosa, las llamadas a las entidades, yo informo, pero las llamadas a entidades diciendo que hay partidos de la oposición diciendo que se le dé todo a cambio de nada, eso es mentira. Le estamos diciendo que flexibilicen esas ayudas, esa justificación. Remato, señora alcaldesa, perdón. Que justifiquen esos gastos de una manera que se sienten a hablar, pero flexibilizarlo. Hay otro tipo de gastos que se pueden incluir. Es lo único que estamos diciendo. Y, por lo tanto, yo lo único que le pido es que diagnostique, que diseñe, que ejecute y flexibilizar al máximo. Hay herramientas en el procedimiento administrativo común y en materia de subvenciones con el fin de flexibilizar al máximo los gastos. Señor García. Gracias. Perdón, señora alcaldesa. Gracias, señora alcaldesa. Señor García, a convocatoria de subvencións levouse a Xunta de Goberno local co fin de que todos os trámites posibles se puderan facer cando remate o estado de alarma, porque de xaneiro a marzo sí que hai actividade deportiva, competición, adestramentos e gastos, como tamén seguramente haberá a partir de xullo. E non podemos gobernar baixo a incertidume, senón tomando decisións para que, en canto se poida, as entidades dispoñan dos recursos. Segundo, vostede non fala do que fala nos papeles que publica por aquí, pero cando din que as subvencións son menos do que dicimos, que non son 400.000, que son 280.000, que non se pode adelantar o 80% do importe, non, podese adiantar o 90%, que non estamos tramitando pago inmediato das do 19, ten que informarse de como está a tramitación e o pago das subvencións do 19. Se facemos campamentos ou non facemos campamentos, pois vai en función tamén das decisións que se toman pensando na conciliación. As subvencións non serven para financiar, serven para acomodar o déficit dos programas. En este caso, plantéxanse diferentes tipos de programas dentro das subvencións que, ademais, son compatibles, pódense sumar. Añadimos todo o que se pode facer para que as entidades teñan máis recursos, para que poidan beneficiarse incluso de facer campamentos
con convenio específico dentro da subvención para que non teñan que pagar nin as tasas polo que repercute a propia subvención de campamentos cara a entidade, baixando os prezos que lle cobran os rapaces. E que podría estar falando, o que lle vou recomendar, é o que decía o señor Bebeto. Humildade é traballo. Por favor, lea de onde sae, de que ordenanza sae a convocatoria de subvencións e, por favor, lea a convocatoria de subvencións, porque está falando dunhas bases que non son as que critica, está falando do que non está a pasar, está falando das conversas que existen entre as entidades e a Concellaría precisamente para ensinarlles a como compatibilizar os distintos programas e como interpretar os gastos que poden aportar as actividades que realizan. E si están abertas as instalacións, señor García, están abertas seguindo os protocolos das autoridades sanitarias e os que se lle exigen nas escaladas según dictan os reales decretos. Entón, non veña aquí a dicir o que non é. Critique o labor do goberno, por suposto que sí, que a min iso é un acicate que me fai todavía motivar máis. Os erros teremos que correxilos, teremos que promover un mellor deporte na Coruña, pero non nos veña con contos nin con matracas, veñanos con datos fiables, obxectivos e deixe de pirotecnias, porque a convocatoria está sendo un éxito polo que estamos recibindo das entidades. E como vai ser tamén a inminente, que xa está, de axudas individuais ao deporte. Quería facer unha aclaración, teño un poquinho de tempo, non sei se siguen os compañeiros da Martia, pero efectivamente eles fixeron un bo traballo, antes esquecín dicilo para que o saiba tamén a señora Delso, pero todos os programas que fixeron a nivel telemático foron propostos e definidos desde o Servicio de Deportes e desde a Concellería. Eso non quita que o fixeran moi ben. E xa corto, perdón polo exceso de tempo. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Delso. Non ten a palabra. Seguinte pregunta do Partido Popular. Señora Gallego. Muchas gracias. ¿Qué tiene pensado el Gobierno municipal para acabar con el abandono de los barrios, como demuestra la inejecución de las inversiones municipales de las subvenciones de rehabilitación y accesibilidad y de nuevo mobiliario, urbanización, etcétera, en los últimos años? Sí, señora Gallego, alégrome que me faga esta pregunta, como se suele decir, porque estamos a executar todas as actuacións que se poden observar en prácticamente cada un dos 10 distritos da cidade. Muchas gracias. Los datos de la liquidación de 2019 son contundentes. Reflejan que la inacción que sufrió la ciudad durante los 4 años de gobierno de la Marea fueron un castigo para la ciudad, al que hasta ahora el Partido Socialista no ha sido capaz de aplicar atenuantes. La ejecución presupuestaria de inversiones en aquellos desoladores años tiende a cero. Las inversiones directas desde 2015 no llegaron de media ni a un tercio de lo previsto, 31,7%, dejando sin ejecutar 126 millones de euros de los 181 de los que dispusieron. Durante el Gobierno municipal popular, este indicador no bajó nunca del 43%, superando el 70% en 3 de sus 4 ejercicios. La única inversión desde 2015 fue la cubierta de Riazor, que se retrasó 3 años, sufrió desperfectos al poco de inaugurarse y tuvo un sobrecoste de 1 millón de euros. Esta es la nueva política. Por cada millón de inversión pública se genera una media de 60 empleos directos e indirectos, además del retorno vía impuestos. La Marea privó a los coruñeses de casi 8.000 puestos de trabajo, repito, 8.000 puestos de trabajo. 2019 fue peor, la ejecución de inversiones apenas pasó del 20%, 21,99, dejando 34,5 millones de 44,2 sin ejecutar. Por cierto, según el último dato conocido la semana pasada, solo se han ejecutado menos del 4% de las inversiones, 2 de 49,9 millones. Los grandes damnificados de la espiral de desidia son los barrios. La liquidación, de nuevo, pone negro sobre blanco. El pasado año quedó sin ejecutar el 78% para nuevas actuaciones. En alumbrado, movilidad o ajardinamiento, la ejecución fue cero. En material de urbanización, calles, plazas, etcétera, se dejó sin ejecutar el 72%. En mobiliario urbano, el 89%. Las partidas de subvenciones para rehabilitación y o accesibilidad de viviendas también reflejaron una preocupante falta de ejecución en 2019, al dejar sin gastar el 74% de lo presupuestado. En concreto, para rehabilitación solo ejecutaron 356.000 euros de 1,38 millones, una inejecución del 74%. Para accesibilidad en domicilios, ascensores, etcétera, quedó sin gastar el 51%. En convenios, para las áreas de rehabilitación integral, ARIS,
la inejecución fue del 89%. Eso sí, la compra de 6 pisitos, una oficina, de los que tuvieron que anular 5. A esto hay que unir los clamorosos problemas de limpieza y falta de mantenimiento integral en los barrios en los últimos 5 años ya. De las promesas de un plan de choque a la situación actual, enturbiada por el convenio con la Diputación, todos sabemos el largo y tortuoso trecho que media. Señora Rey, hay que reactivar la ciudad. Ahora que esta maldita pandemia nos ha empujado a coger carrerilla, es el momento de saltar hacia adelante. Aquí está nuestra mano para darle impulso. Ya ve que de sus socios no se puede fiar. Ha explicado muy bien el señor Laje en su última intervención lo que es la marea y cómo funciona. Esto es lo que hay y bueno, pues de aquí adelante esperemos que cambien su actitud destructiva. Muchas gracias. Sí, nos, evidentemente, da liquidación de 2019 podemos responder dunha parte desa liquidación, evidentemente. Da liquidación de 2020, pois xa falaremos cando se rinda a conta correspondente. Pero como a pregunta vai sobre as intervencións de infraestructuras e de mantemento dos barrios, aparte de decirlle que no plan anual de contratación xa están previstos 93 millóns que hai que executar efectivamente en materia de obra pública municipal, podo dicirlle algúns datos para darlle unha resposta, pois, basicamente empírica, non máis que puramente retórica. Con algún dato interanual, por exemplo, o mantemento das beirarrúas norte, pois hai xa unha execución un 20% superior ao período interanual de comparación anterior, en 2018-2019, en beirarrúa sur de máis do 30%, é dicir, estamos a executar ese máis de 1,5 millóns de euros en mantemento de beirarrúas e, por certo, aínda que é unha cuestión que poda parecer menor, é importante subliñar que para os distintos barrios estamos licitando un contrato de suministro de mobiliario urbano de 130.000 euros ano en varios lotes que nos vai permitir ir adecentando determinadas zonas que estaban efectivamente deterioradas. Pero voulle facer un lixeiro repaso sobre algún dos distritos, porque eu creo que a evidencia da execución das actuacións son precisamente constatar a efectividade das mesmas. Por exemplo, no ámbito do Distrito 2 estamos a piques de licitar a obra do mercado de Durmideiras, está prácticamente rematada toda a tramitación para a licitación do mercado de Ponte Alto, estamos preparando unha intervención de reurbanización nas rúas Vixía, na Alcalde Abella, na Rúa Matadoiro, ou Taluz, que estaba en licitación tamén de Albert Camí no ámbito da Domus. No Distrito 3, estaba rematada, pois, a rotonda de Salgado Torres con Pérez Ardá, está rematada Puga e Parga, están en marcha todos os proxectos para a continuación da rolda peatonal coa peatonalización da Alcalde Marchesi con Rúa Primavera, por poñer algúns exemplos no ámbito deste distrito. Por certo, distrito no que estamos a punto de culminar precisamente a preparación do proxecto para o Centro de Saúde de Santa Lucía. No Distrito 4, estamos rematando, ou rematada xa, o tramo de intervención en Ramón Cabanillas. Está en estudio encargado xa a continuación de Ramón Cabanillas para enlazar con Ángel Senra. Está rematada a reurbanización do Idor Gregorio Tobar e temos en marcha, evidentemente, todas as obras de reurbanización da Rolda de Nelle. Tamén está prevista xa, estaba en licitación, o taluz do Parque de Santa Margarita. Seguimos de distrito. Distrito 5. En Distrito 5 temos en marcha a renovación da área infantil da Plaza Elíptica, a mellora do espacio público do Grupo de María Pita, que está próximamente a licitarse a primeira das fases, ou tamén está prevista as melloras das vivendas do Carme relativas ao mobiliario urbano coa instalación xa feita de áreas biosaludables. No Distrito 6, por seguir facendo o recorrido pola cidade, rematamos, evidentemente, pois a reforma ou reurbanización da Rúa Alcalde Liaño Flores, estamos empezando a intervención de renovación de toda a área infantil da Praza das Conchiñas, estemos rematando as previsións técnicas para intervir na Rúa Julia Minguillón e Manuel de Champs e tamén traballarase con cargo no ámbito das vivendas do Franco. Nos distritos 7, 8, 9 ou 10 e tamén, evidentemente, no Distrito 1 hai intervencións constatables e proxectos técnicos que están en marcha. En todo caso, evidenciaremos os datos de execución cando se rinda a conta de execución de 2020. Gracias. Moitas grazas. Última pregunta do Partido Popular. Señor Fernández Prado. Gracias, alcaldesa. ¿En qué estado se encuentra el convenio entre el Ayuntamiento y la Xunta de Galicia para la construcción del nuevo CHOAC?
Sí, señor Fernández Prado, como tivo ocasión de explicar pormenorizadamente o concelleiro de Facenda a pregunta que neste mesmo sentido se formulaba por parte do Grupo Municipal do BNG, estamos a estudiar a proposta de convenio que remitira a Consellería de Sanidade máis a Consellería de Infraestructuras. Sí, gracias. Perdóneme, señor Villoslada, pero antes de entrar en la propia pregunta y después de haber oído la de la señora Beira anteriormente, permítame que haga un par de comentarios. Al BNG le preocupa el CHUAC porque dice que es puro fume, es simplemente una idea electoral. ¿Para qué preguntan y se ponen tanto si es solo humo? Pues porque saben que no es verdad. Porque, mire, se dijo que se iba a hacer Vigo y está hecho, se dijo que iba a equiparse el de Lucas Augusti y Lugo y está hecho, se duplicó la superficie hospitalaria del Sarnés y la Amarilla y están hechos, ya está en licitación la ampliación de Montecelo, se acordó la de Ferriol, es decir, todo lo que se prometió está en ejecución y este también se va a ejecutar, sobre todo si sigue Feijóo de presidente dentro de unas semanas. ¿Y por qué no le vale al BNG lo mismo que le vale en Pontevedra? Y le voy a decir, señora Beira, que no le han dado bien las cifras, porque resulta que los 4 millones que dice usted son solo los que ponen cash, en dinero metálico. El Ayuntamiento de Pontevedra paga también las expropiaciones, porque hay expropiaciones de viviendas en Montecelo que hacen los gobiernos de izquierdas. Pone 5 millones que exonera de licencia y además le exonera del IBI durante 10 años. Más la Diputación pone 4 millones, que aquí tampoco estaría mal que la Diputación pusiera algo. Pero mire, el señor Lores, que es una persona en la que yo tengo mucho respeto, he tenido trato con él, Diario Faro de Vigo, Lores cifra en más de 15 millones la aportación del Ayuntamiento. Diario de Pontevedra, Lores fija entre 15 y 20 millones la aportación del Ayuntamiento de Pontevedra. La Voz de Galicia, 15 o 20 millones. Declaraciones del propio señor Lores. ¿Por qué? Se lo voy a decir de otra forma. O sea, para 110 millones de inversión a una población de 100.000 habitantes, Pontevedra pone 23 millones y les parece bien al BNG y están felices con el convenio. Felices. El señor Lores y hasta Mosquera. Pero aquí, en La Coruña, con una inversión de 400 para 400.000 habitantes, le parece excesivo 22 y se niegan en absoluto. Esto es la distinta vara de medir del BNG cuando gobierna o cuando no gobierna. Pero mire, yo, la verdad que después de oír, señor Villoslada, tiene usted razón, después de oír la contestación del señor Laje, me quedé algo más tranquilo, porque creo que dijo literalmente que no habrá inconveniente y que hay voluntad de esa negociación. Pues la verdad que es lo que queríamos escuchar. Y evidentemente, creemos que es totalmente adecuado que el Ayuntamiento haga todos los informes que quiera y además que intente negociar. Creo que no solo es lo adecuado, sino su propia obligación y nos parece bien. Pero, sinceramente, creemos que es bueno cerrar cuanto antes el convenio y llegar a esos acuerdos y acelerarlo lo máximo posible sin negar que sean necesarios, sin negar totalmente que sean necesarios. Porque si nos metemos en campaña esto todavía se va a enredar más. Y como decía esta mañana el señor Villoslada, usted decía que todos esos avisos, anuncios que se concreten. No hay mejor forma que firmar un convenio que compromete a las administraciones. Firmado de verdad e informado por los órganos correspondientes. No hay mejor compromiso que ese. Déjelo atado porque, permítame también una brincadeira que decían antes, y tómenlo en este tono constructivo que tenemos, pero después de haber visto la relación y lo que ha dicho el BNG y la Marea del PSOE y cómo es la relación PSOE, BNG y Marea, la única garantía que tenemos de que se pueda construir este hospital es que siga Feijóo en la Xunta, porque ya se ve cómo es la relación, unos que no se haga, otros que se haga, y ya se ven las relaciones de este Gobierno. En cualquier caso, esperemos que siga, esperemos que se firme el convenio incluso antes, que lo dejen atado, porque como tenga que negociar con Marea y BNG, visto lo que hemos visto, me parece que se va a retrasar el hospital. Nada más y muchas gracias. Sí, non é por botarlle un capote ao BNG que non o necesita, porque desto temos en algunha ocasión falado nós directamente co Concello de Pontevedra, que comparten a fórmula urbanística, pero non están absolutamente felices con determinados impactos económicos. Hai que poñer todo no seu sitio.
Nos, como avanzaba o concelleiro de Facenda, temos, valga a redundancia, avanzado na definición urbanística desta fórmula de colaboración. Porque, antes de nada, e o insistía tamén o propio concelleiro de Facenda, o CHOAC é un referente sanitario. O CHOAC é un hospital de referencia. Xa non estamos falando de unha cuestión municipal, nin supramunicipal, nin siquiera autonómica. É de referencia nacional en determinadas especialidades. Este goberno municipal, e así o dixo a alcaldesa en varias ocasións, e creo que sobra reiteralo, pero este goberno municipal aposta claramente porque o CHOAC siga sendo o buque insignia da sanidade galega, con dotación de infraestructuras, con dotación de tecnoloxía e, por suposto, con dotación de persoal sanitario e de persoal non sanitario de apoio ao sistema. Non só en materia hospitalaria, sino tamén en materia de atención primaria. Entón, o que sí temos avanzado, porque era a primeira palanca importante, era en definir o modelo de colaboración urbanística. Discutíamos si levábamos adiante unha modificación puntual do Plan Xeral, si levábamos adiante a declaración por parte da Xunta de Galicia dun proxecto de urxente necesidade conforme a Lei 3 Express de 2016, ou si levábamos adiante, como se leva adiante no ámbito de Montecelo, un proxecto sectorial de incidencia supramunicipal conforme á Lei de Ordenación do Territorio. E esta última opción, que é a que está funcionando en Pontevedra razonablemente ben como método de colaboración e de axilización tanto de obras como de xestión das licencias correspondentes, é o modelo que nos estamos considerando como válido. Estamos tamén discutindo algunhas cuestións no ámbito das infraestructuras respecto dos aparcamentos disuasorios necesarios que a Xunta de Galicia tamén ten que considerar. É un ámbito que necesita unha serie de dotacións de aparcamentos disuasorios. Estamos no ámbito de ampliación do CHOAC, estamos no ámbito da futura cidade das TIC, de crecemento do ofimático, necesitamos unha reformulación do sistema de aparcamentos disuasorios. Así, yo dixemos tamén a conselleira de Infraestructuras. Estamos cuantificando a parcela que o Concello cede gratuitamente, que ten, xa o digo aquí, unha valoración técnica de 2.300.000 euros, en números redondos. E estamos cuantificando a participación en dotación de infraestructuras básicas que non van baixar, en función dos parámetros que se utilizan, de 2 millóns de euros. O que si é certo, como comprenderá vostede, que coñece ben o desenvolvemento de infraestructuras e de sistemas de urbanismo, é que o Concello ten que aquilatar moi ben hasta onde pode chegar económicamente. Porque tamén é certo, como decía a señora Beira, que unha cuestión desde o punto de vista competencial é que se asuman compromisos financeiros na execución de infraestructuras básicas e de viario externo, pero que forme parte da dotación de infraestructuras ou nova ampliación do hospital, e outra cousa é que se teñan que poñer determinados importes en materia de adquisición de solo, que é unha competencia que asume, esa remato, señora alcaldesa, que asume, está claro, o propio Sergas. En definitiva, que a aposta é clara pola ampliación do novo hospital, que é clara pola ubicación na que se está optando, isto tamén debe quedar claro pola nosa parte, pero estamos discutindo máis que a parte puramente de infraestructuras e urbanística, quedará moito por traballar, evidentemente, a parte económico-financiera, porque non podemos poñer en perigo as diferentes normas que garanten os equilibrios financeiros da Administración municipal para os períodos longos de execución desta importante infraestructura para a cidade. En definitiva, que sí que temos que traballar, estamos traballando, pero hai que poñer as cuestións que non hipotequen a Administración municipal, sabendo que estamos ante un equipamento, eso sí que é certo, de absoluta competencia autonómica. Gracias. Moitas grazas. Rematan xa as preguntas orais. Pasamos aos rogos orais. Hai 4 da Marea Atlántica, 8 do Partido Popular. Comeza a Marea Atlántica. Adiante. Sí, que o Goberno municipal publique os prazos de matrícula das escolas infantis municipais a maior brevidade para que as familias poidan planificarse de cara ao curso 2020-2021. Grazas. Seguinte, sí.
Que o Goberno axilice a apertura de novas hortas urbanas xa construídas no Parque de Oza, así como as que se inclúen nos compromisos orzamentarios coa Marea Atlántica na Agra do Orzán, Monte Alto e Palavea. Ademais, que axilice o relevo nas parcelas que levan meses sen usarse para dar entrada a novas persoas usuarias e que facilite as prórrogas solicitadas polos usuarios que utilizan as hortas axeitadamente. Ben, moitas grazas. Non quedou grabado, no... É que estaba apagado o micro. Pode, por favor, Hola. señora Delso, se non lle importa, repetir os dous rogos, tanto do socorrismo como este último, por favor, para que se escoite no streaming. Pois repito, pois. Sí. O primeiro rogo sería que o Goberno municipal axilice a contratación do servizo de socorrismo para garantizar que todos os areais da cidade conten con este servizo a maior brevidade posible. E o seguinte rogo é relativo ás entidades bancarias no barrio do Castrillón. Rogamos que ante a información que achega a Asociación de Veciños do Barrio do Castrillón, comunicando o peche da única entidade bancaria do barrio, a banca, un barrio con gran densidade poboacional e con unha gran maioría de persoas maiores, rogamos a este Goberno municipal que interceda na situación e medie coa entidade co fin de non deixar que a veciñanza se vexa obrigada a ter que desplazarse a outros barrios da cidade para realizar as súas xestións bancarias. Moi ben, moitas grazas. Turno xa para o Partido Popular. Adiante. A desescalada tras máis de 80 días de confinamento e a chegada do bo tempo animaron a todos os coruñeses a sair con responsabilidade e prudencia á rúa e o disfrute das nosas praias. Tendo en conta que a tempada de verán comeza en breve, sería recomendable que o mantemento, acondicionamento e acceso estivesen en óptimas condicións. É por iso que rogo que o Concello intensifique o servizo de limpeza nos accesos á praia de Oza co fin de evitar zoas de contagio e de salvagardar a saúde pública da veciñanza dado o material hixiénico sanitario que se atopa tirado nos seus accesos. Rogo que o Concello intensifique o servizo de recollida do lixo nas papeleiras situadas na contorna da praia de Oza, xa que polas mañás os restos dos días interior aínda están sen recoller. E rogo que o Concello delimite as zonas de aparcamento para que o espazo poida ser aproveitado de forma eficiente por todos os coches posibles a través da delimitación pintada no chan, co que se evitaría o aparcamento irregular de algún usuario que chega a ocupar 2 ou 3 plazas privando do seu uso a outro veciño. Por outra parte, todos seguimos atentos e con preocupación á evolución da dura crise sanitaria provocada pola COVID-19. Tócanos apelar á responsabilidade individual e cumprir coas medidas de prevención e as recomendacións sanitarias que as administracións nos trasladan, como o uso de mascarillas, luvas ou pantallas de protección, para intentar reverter as consecuencias dunha situación que estamos sufrindo todos. Pero, lamentablemente, nestes días vemos material de protección usado tirado nas rúas dos barrios, é dicir, un posible foco de contagio que debe ser controlado na medida das súas posibilidades polo Servizo de Limpeza do Concello. É por iso que rogo que o Concello intensifique o servizo de limpeza nos barrios onde vemos material de protección sanitario tirado nas rúas e parques co fin de evitar zoas de contagio e de salvaguardar a saúde pública da veciñanza. Grazas. En contestación a unha pregunta escrita feita polo noso Goberno ou polo noso Grupo Municipal, na que se poñía de manifesto a preocupación dos veciños e comerciantes da Rúa Palai Cancela sobre o estado descoidado do arbolado que se encontra en ambos lados de dita rúa, o Goberno Municipal transmítenos que non hai prevista ningunha poda e que se revisan periódicamente, o cal teño que dicir que non é certo, non hai máis que velos. Rogamos que se controle o crecemento desta especie arbórea pouco adecuada para ser utilizada como árbore ornamental en beiras rúas da cidade, que se mellore o aspecto, forma e altura de ditos árboles e que se reparen os alcorques da base dos árboles, que se atopan nun estado lamentable, xa que as árbores na cidade están ao servicio das persoas e non ao contrario.
As escaleiras mecánicas de Maestro Clavé convertíronse nunha infraestructura imprescindible para os veciños da Falperra. Mostran un estado de falta de mantemento e cuidado, agravado tamén polo deterioro do itinerario peonil e das zonas asardinadas, con falta de limpeza e reposición de plantas, etc., a pesar dos contratos de mantemento. Por este motivo, rogamos que o Goberno municipal exixa ás empresas de limpeza e sardinería un adecuado mantemento desta zona, pois non se está realizando, como os veciños observamos todos os días, con poda e sustitución de plantas, limpeza e mantemento do mobiliario urbano e cuidado da infraestructura mecánica. E tamén é necesario realizar un estudio para protexer cunha cuberta lixeira os tramos da escalera mecánica para evitar o seu deterioro. Moitas grazas. Gracias, señora alcaldesa. Rogo ahora relativo ao paseo marítimo, tendo en conta que unha das obrigas de toda a Concellería é o mantemento das distintas rúas, prazas, parques do termo municipal, rogo que o Goberno municipal arregle o pavimento de todo o paseo marítimo que se ve afectado polos raíles do tranvía que ocasiona perigo aos peóns. Tamén incorporamos documentación gráfica. En canto ao relativo á Torre de Hércules, tendo en conta que unha das obrigas de toda a Concellería é o mantemento de distintas rúas, prazas, parques do término municipal, e sendo a Torre de Hércules un símbolo da nosa cidade e a tarxeta de presentación principal para a promoción e sendo proclamado Monumento Patrimonio da Humanidade no ano 2009, rogo que o Goberno municipal arregle o entorno da Torre de Hércules e do Paseo dos Menires, xa que están nun estado lamentable, con pintadas no mobiliario urbán, tablas rotas, que son un perigo para o peón, e cheo de maleza nas zonas de descanso. Tamén incorporamos documentación gráfica do mesmo. Rogo relativo ao campo do volante. Tendo en conta que unha das obrigas de toda a Concellería é o mantemento de distintas rúas, parques, prazas do término municipal, rogo que o Goberno municipal arregle o pavimento do campo do volante debido ao estado en que se encontra de inseguridade para os peóns e os nenos que disfrutan dese parque. Tamén incorporamos documentación gráfica. E, por último, relativo á seguridade cidadá, a sala de control de tráfico, ubicada na estación de autobuses da Coruña, ten unha historia nesta cidade de máis de 25 anos. Esta historia fixo posible que esta cidade sexa unha referencia a nivel de control de tráfico rodado, de vixianza das nosas rúas, da optimización do fluxo diario e dunha dedicación para dar un servizo mellor aos nosos cidadáns. Grazas a todos os traballadores municipais. Rogo que o Goberno municipal, ante a nova contratación do Servizo de Mantemento da Rede Semafórica e axuda á explotación da sala de control de tráfico, reúnase coa Policía Municipal ante a incertidumbre dos asentes que prestan servizo na sala por unha posible privatización deste servizo prestado desde hai máis de 25 anos pola Policía Local. Moitas gracias, señora alcaldesa. Moi ben, pois moitas grazas. Aquí remata este pleno ordinario. Moitas grazas, como sempre, a todos e a todas. Que teñan moi boa tarde.